boa tarde a todas e a todos. Comezamos a sesión ordinaria do Pleno da Corporación de data 26 de xaneiro de 2021. Señor secretario, ten a palabra. Bo día a todas e a todos e comenzamos a sesión entón co primeiro punto da orde do día, que é o seguinte: aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior. Punto seguinte. O punto seguinte é a adopción de conta dos decretos da alcaldía e asuntos varios. E o punto terceiro é o desequilibrio do Servizo de Axuda no Fogar, SAF. Grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra neste punto. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, facendo un pouco de memoria, no inicio da pandemia que estamos a vivir e tendo por objetivo o cumprimento dos servicios esenciais que o Concello presta a nosa veciñanza, a alcaldesa transmitiulle a concesionaria do Servicio de Axuda no Fogar que as prestacións que reiteradamente se viñan realizando debían de levarse a cabo nos mesmos termos preexistentes á adopción das medidas derivadas da crise sanitaria ocasionada polo COVID-19, debéndose manter a plena disposición do Concello os mesmos medios humanos e material cos que se viña realizando ata o momento. Debido ás baixas voluntarias temporais de usuarios e usuarias no servicio por mor da pandemia, a empresa concesionaria solicitou a suspensión parcial do contrato e o Concello, mediante unha resolución, concretamente do día 15 de abril do ano 2020, desestimou a dita suspensión parcial. Posteriormente, o día 9 de xullo do ano 2020, a concesionaria solicitou, neste caso, unha reclamación por desequilibrio económico do contrato, reclamación que ascende a unha cantidade provisionalmente calculada duns 16.236 euros en relación ás contivas que estima a concesionaria que deixou de percibir durante os meses de marzo, abril e maio do 2020. Os informes xurídicos emitidos polos técnicos municipais ditaminan que non se está a producir unha alteración das condicións do contrato que impliquen dereito a indemnización, senón que debe de incardinarse no risco aventura da propia adxudicataria. Polo tanto, en base a eses informes que acabo de citar, proponse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, desestimar a solicitude de reequilibrio do contrato polos motivos expostos ao longo deste acordo. Segundo, notificar este acordo á empresa concesionaria. E terceiro e último, dar traslado da presente resolución aos distintos servicios administrativos da Corporación. Grazas. Voceira do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi boa noite a todas e a todos os concelleiros e concelleiras. Ben, nin un ano houbo que agardar para que os feitos nos dean a razón neste sentido. Podemos comprender que a situación é inaudita, todos somos moi conscientes, mas a petición de SACIR ven reafirmar aquilo que lles dixemos no seu momento desde o noso grupo municipal, que as empresas queren ter beneficios e que lles dá exactamente igual o tipo de servizo que estean a ofertar. Isto é a consecuencia de privatizar, como de costume, os servizos esenciais. Como xa lles dixemos no seu momento, cando se sacou a concurso unha vez máis o SAF, en lugar de optar pola xestión directa deste servizo básico para a atención da nosa veciñanza. Defendemos e defenderemos a xestión municipal dos servizos públicos, especialmente dos servizos sociais, e facémolo por cuestións como estas, porque as empresas sempre van pedir o seu rédito. Por tanto, estaremos de acordo co equipo de goberno neste caso en desestimar a petición desta empresa. Moitas grazas e nada máis por momento. Moitas grazas. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa, e boa noite a todos e a todas. A verdade é que, que con respecto ao servicio de axuda no fogar, xa neste mandato, neste corto mandato, xa tivemos diferentes debates e deliberacións. É certo que nos atopamos dende casi hai un ano nunha situación totalmente extraordinaria e que, lóxicamente, eso tamén afecta
a este servizo en cuestión. Tamén é certo que, bueno, polo que podemos ler na documentación que se nos traslada, bueno, pues, ocurriron diferentes actuacións por parte ou solicitudes por parte da empresa concesionaria do servicio das que nós non tiñamos coñecemento ata que nos chegou esta documentación e, polo tanto, bueno, pois, unha vez máis, entendemos que ao non ter toda a documentación, toda a información, descoñecemos se houve algunha reunión durante o transcurso deste contrato coa empresa concesionaria, descoñecemos se houve conversas, solamente, bueno, evidentemente temos os papéis dos que nos deron traslado. Polo tanto, tendo en conta isto, pois o noso voto vai a ser o da abstención por non ter na nosa posesión toda a información necesaria para poder emitir o noso voto favorable ou contrario. Nada máis que engadir. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Sí, moi brevemente. O Bloque Nacionalista Galego segue insistindo no modelo de xestión que ten a súa perspectiva. Aquí, cando está na oposición, sin embargo, cando gobernan, teñen outra perspectiva. E o vemos nesos gobernos municipais que levou o BNG, por exemplo, no Concello veciño de Sada, onde o capítulo de personal é sustancialmente inferior ao noso, onde están externalizados multitude de servicios que nós non temos externalizados, e o vemos, por exemplo, tamén no Concello de Carballo, un concello de máis de 20.000 habitantes, onde o orzamento do capítulo 1 de personal é sustancialmente inferior ao noso orzamento en persoal, duplicando en cuantías absolutas o total do orzamento. Ainda así, é sensiblemente inferior. Reiteramos en multitude de ocasións que un servicio das características do servicio de axuda no fogar como que ten o Concello de Betanzos para o noso modo de ver e para o modo de ver dos concellos similares ao noso, son prestados en formato de concesión en toda a contorna da comarca exactamente igual, excepto, creo recordar, Monfero e Coirós, donde o número de usuarias e de usuarios é non sensiblemente, sino altamente inferior ao noso. Ese é o punto de vista do Bloque Nacionalista Galego, o punto de vista dun servicio como o da axuda no fogar do Partido Socialista deste goberno é o que se está a levar en modo de concesión, pero isto que sexa prestado por unha empresa non quere decir que o servicio non que se vira alterado. O servicio en ningún momento se veu alterado. A empresa pediu unha contía económica ao entender que, debido a esas baixas que se produciron, perdeu ingresos e o Concello colle os informes dos seus técnicos e desestima esa petición entendendo que era a risco de aventura do concesionario. Por lo tanto, cada unha das partes defende o seu punto de vista. Nos, a dos veciños e a veciñas do noso Concello, cabe recordar que non se veu alterado o servicio. Sobre as verbas da voceira popular, teñen toda a documentación, se lle entregou para que poidan realizar o seu voto. Abstéñense, a súa opción totalmente respetable, pero non se escuden que se absteñen porque non teñen máis información. Teñen, se lles trasladou as peticións da empresa, se lle trasladou o informe dos servicios técnicos municipais, non creo que faga falta ter máis documentación, posto que esa é toda sobre este punto do reequilibrio. Falan sobre se houve xuntanzas ou non ca empresa. O Concello ten unha responsable do contrato, do seguimento do contrato, que é unha técnica municipal. A empresa ten unha
coordinadora e as conversas son habituais e frecuentes, de luns a domingo, mañáns, tardes e incluso algunha noite, para prestar nos momentos nos que estamos a vivir o servizo de forma correcta e como merecen os nosos vecinos e as nosas veciñas. Nada máis que añadir, señora alcaldesa. Grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, como ven sendo habitual, os plenos de Betanzos adoitan deslocarse tanto no tempo como no espazo. Dá gusto ver como viaxamos cara atrás no pasado ou espacialmente cara a outros concellos para buscar excusas sobre aqueles erros na xestión ou no funcionamento do noso goberno. Eu non son concelleira nin en Sada nin en Carballo, son concelleira en Betanzos e da problemática de Betanzos é da que me gusta falar. Gustaríame que a vostede lle pasase o mesmo. De todas as maneiras, unha cousa si me gustaría apuntar. Nin en Sada nin en Carballo aconteceu o que aconteceu no Concello de Betanzos. Ali non abriron xornais coas problemáticas coas que se abriron en Betanzos. E se quere falar de coherencia, tamén falamos de coherencia, é dicir, non hai problema. Por que este servizo, ou neste caso, non se pode pagar aquilo que nos pide a empresa ou a xuntar contas cunha empresa privada? En outros servizos, sí, é dicir, os que somos incoherentes somos os concelleiros do BNG, pero hai un mes defendíamos aquí que era lícito subir a taxa da auga e do saneamento á veciñanza. Non hai tanto defendíamos que era lícito subir as taxas da piscina ou pagar aquilo que nos pedía a concesionaria da piscina. E a incoherente son eu. Por certo, que foi da suba da auga? Non era necesaria por contrato, non era legal, non era moral. Onde vai? En que quedou todo ese asunto? Gustaríame que me respondese a esa pregunta, porque das miñas coherencias ocupo meu, pero ocúpese vostede das súas tamén, se non lle importa. Vale? Grazas, señor Fernández. Grazas. Grazas. Voceira do Partido Popular. Grazas, señora alcaldesa. Decir que, evidentemente, os argumentos e as decisións do Grupo Municipal do Partido Popular, pois, evidentemente, as teñen que tomar os concelleiros e concelleiras do Partido Popular. Eu non me estou escudando en nada. Como vostede ben dixo, pois temos a total liberdade de tomar as nosas propias decisións. O que sí que me gustaría decir é que non fai tanto tempo que se aprobou unha mesa de seguimento do Servicio de Axuda no Fogar, que pode ser un instrumento moi válido, precisamente, para dar traslado de todas estas pedras no camiño que xa se atoparon en momentos anteriores e que se siguen atopando no de hoxe. Nos o único que pedimos é esa información. Si recordo que durante o estado de alarma, cando estiveron suspendidas as sesións plenarias, tivemos algunha xuntanza de voceiros e voceiras na que a señora alcaldesa nos dou traslado aos voceiros e as voceiras da oposición, precisamente que debido ao estado de alarma e que pois todos os veciños e veciñas estábamos nas nosas casas, pois si houbera unha baixada de usuarios e usuarias deste servizo. Nos o que pedimos é información. Non nos escudamos en nada, simplemente queremos tomar decisións sabendo todo o que consideramos que debemos de saber para tomar as oportunas decisións. Nada máis que engadir e moitas grazas. Ben, antes de pasar á votación deste punto, quero facer algunhas aclaracións. Como recordaba agora a voceira do Partido Popular, nos primeiros momentos da pandemia e durante o confinamento máis estricto, varios, en torno, aquí falo de memoria, pero creo recordar que en torno a 30 persoas usuarias do servizo de axuda no fogar a dependentes pediron a baixa voluntaria no servizo porque os seus familiares estaban na casa e preferían que non acudise ninguén de fora e atender aos seus dependentes eles mesmos. En situación normal, anterior a esta pandemia,
Unha persoa pode pedir a baixa voluntaria nun servizo destas características durante un máximo de un mes, pero nunca se podería exceder ese tempo, senón perdería o dereito ao servizo, por así decir. Pero con moi bo criterio, dende o meu punto de vista, dende o mando único, unha das indicacións que se fixeron naquel momento aos concellos era que esta situación podía prolongarse durante o tempo que durase o toque, o estado de alarma, perdón. Por eso estas persoas, algunhas delas, outras se foron reincorporando ao servizo, pero algunhas estiveron moito máis dun mes de baixa no servizo, pero non perderon o seu dereito ao servizo. A súa praza estaba totalmente reservada para cando eles ou elas decidisen retornar ao servizo. Por ese motivo é polo que a empresa, no seu dereito como empresa, e aí eu non teño nada que decir, pide esta indemnización en base a un desequilibrio económico que eles consideran. Os informes técnicos e xurídicos dos técnicos municipais indican que, a pesar desta solicitude, a empresa non ten dereito. E esa é a gran diferencia co que se trouxo a plenos anteriores e que falaba a voceira do BNG. Non é incoherencia. Nos outros casos, os informes dos técnicos eran favorables, decían que esas empresas sí tiñan dereito a esa subida ou a esa indemnización e neste caso non. Por tanto, incoherencia cero. Entón, a empresa está no seu dereito de reclamar o que considera que debe reclamar e o Concello, na súa obriga, de, atendendo aos informes técnicos e xurídicos, responder nun pleno como é o caso. Por tanto, como decía, incoherencia ninguna, senón todo o contrario. Explicado isto, señor secretario, que se proceda á votación. Vale, pois imos aló, votos a favor. Vamos polo grupo do Partido Socialista. Se queredes expresar o voto. Favorable. Imos polo partido, polo BNG, presión. Amelia. A favor. Polo grupo do Partido Popular. Abstención. Vale, perfecto. Disculpade que pois, se me daquela desconectou a cambio. Xa non se pode activar, teño que reiniciar todo, así que vou seguir así sen a cámara. Perdón. Non se preocupe. Este punto, o punto terceiro, queda aprobado co voto favorable do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego e a abstención do Partido Popular. Pasamos ao punto seguinte. O punto cuarto é a ratificación do convenio entre a Vicepresidencia Primeira e Consellería de Presidencia e Xustiza e Turismo, Federación Galega de Municipios e Provincias e o Concello de Betanzos para articular a encomenda de xestión á Xunta de Galicia para a realización de actuacións auxiliares e de colaboración material na tramitación dos procedementos sancionadores de competencia dos Concellos de Galicia en relación con cumprimento das medidas de prevención aprobadas para a loita contra o COVID-19. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Mediante as dúbidas surxidas sobre as competencias de cada unha das administracións na potestade sancionadora das denuncias feitas polos corpos e forzas de seguridade en relación ca COVID-19, o presidente da Xunta de Galicia solicitou un informe ao Consello Consultivo de Galicia que aclarara ditas cuestións, documento que foi emitido por este con data 14 de outubro. Das conclusións do debatido informe, extraense que son os concellos que deben tramitar os expedientes sancionadores, coa conseguinte carga de traballo administrativo, que en moitos deles faise inasumible. Por ese motivo, a FEGAM asinou un convenio de encomenda de xestión ca Xunta de Galicia para os soportes de carácter material ou técnico na tramitación dos procedementos sancionadores, e que foi enviado aos concellos con data 27 de novembro, xunto co modelo de solicitude de adhesión ao mesmo. O prazo para dita adhesión remataba o pasado 30 de decembro. Ante a premura destes prazos, e considerando imprescindible este acordo de encomenda de xestión dada a insuficiencia de medios, a Alcaldía resolveu aprobar a formalización deste convenio de colaboración previa emisión dos correspondentes informes por parte dos servicios técnicos municipais e trasladando a ratificación do mesmo por este pleno á primeira sesión que se celebrase.
Por todo anterior, proponse ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, ratificar a aprobación da formalización do convenio de colaboración para articular a encomenda de xestión na Xunta de Galicia a través da Vicepresidencia Primeira e Consellería de Presidencia, Xusticia e Turismo para a realización de actuacións auxiliares e de colaboración material na tramitación dos procedementos sancionadores derivados dos incumprimentos das medidas de prevención aprobadas para a loita contra a COVID-19, que sexan competencia do Concello de Betanzos. Consignar nos orzamentos de 2021 os importes necesarios para facer fronte aos gastos que implica a execución deste convenio e autorizar a adopción do compromiso de gasto. Segundo, comunicar a certificación do presente acordo á Xunta de Galicia a través da Vicepresidencia Primeira e Consellería de Presidencia, Xusticia e Turismo para a súa vez o comunique ás partes asignantes do convenio os efectos oportunos. Terceiro, facultar ao Conselleiro Delegado de Mobilidade, Turismo, Tráfico e Seguridade, Pablo Vea de Pérez, para cantas xestións resulten precisas para a execución do presente acordo. A formalización do convenio a realizará a alcaldesa en representación legal do Concello, segundo o artículo 21 da Lei 785 do 2 de abril, reguladora de bases de réxime local. Cuarto e último, publicar o anuncio do presente acordo no tabuleiro de anuncios no portal de Transparencia Municipal en publicidade activa de información municipal de conformidade coa legislación estatal e autonómica. De momento nada máis. Moitas grazas. Voceira do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Moitas grazas. Mediante este convenio, a Xunta de Galicia pretende unha vez máis ao longo de toda esta pandemia lavar as mans e encima venderlle o favor aos concellos de Galicia. Para nós non hai dúbida neste sentido. Desde logo, quen ten as competencias en sanidade debe ser o responsable último de tramitar estas denuncias. E tamén resulta obvio a todas luces que no noso Concello non ten hoxe por hoxe a capacidade humana ou persoal suficiente para tramitar estes documentos. Por estes motivos, para evitar ese entorpecemento na vida diaria do Concello, para non aumentar a burocracia que deben facer fronte os nosos funcionarios, estaremos a favor desta moción e non teño máis que dicir. Moitas grazas. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Voceira do Partido Popular, ten o micrófono silenciado. Nesta ocasión non son eu a voceira. Perdón. Pois, non sei quen é, pero todos os voceiros do Partido Popular teñen o micro silenciado, non se escoita a intervención. Bueno, deben de ter algún problema de conexión, entón vou a contestar eu. Como non podería ser de outra maneira, todo o que sexa, pois, evidentemente, facilitar, pois, neste caso, pois, estas actuacións froito, pois, de algo que, evidentemente, non buscou ningunha das administracións, pois terá o noso voto favorable, pois, como decía, para facilitar, neste caso, pois, ao noso Concello ese arduo traballo para o que, evidentemente, pois, non temos medios humanos. Polo tanto, como decía, reiterar o noso voto favorable e nada máis que engadir.
Voceiro do Grupo de Goberno. Agradecer o voto positivo de ambos los dos grupos. Se ve que estamos de acordo co fondo da cuestión, según a portavoz do BNG, pero a situación é a que é, a carga de traballo é inasumible. Por lo tanto, creo que é imprescindible o acordo de adhesión a este convenio. Moitas gracias e non hai nada. Voceira nacionalista, quere engadir algo? Nada. Voceira Nada, popular, quere engadir algo? Nada que engadir, Gato. Ben, pois, simplemente engadir que hoxe mesmo que houve executiva da FEGAN falouse deste tema unha vez máis, adheríronse ou adherímonos a este convenio 169 concellos de Galicia, entendendo que é unha solución dada a carga de traballo e as posibilidades de moitos concellos. Pero que o importante é que se tramiten todas as sancións que teñen que ver cos incumprimentos durante todos estes meses de pandemia e trasladar á poboación en xeral de que eso non é en vano, sino que se van a tramitar, evidentemente. Pois, señor secretario, entendo que este punto queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. Moi ben, o punto seguinte é o punto quinto, que é a ratificación do decreto número 27/2021 de adxudicación do contrato mixto de obra suministro para a renovación do alumbrado exterior das parroquias Santiago de Betanzos e Santiago de Requián e Santo Estevo de Piadela. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Moi brevemente, cabe recordar que no pleno da corporación que se celebrou o pasado día 28 de outubro do ano 2020 aprobouse iniciar o expediente de contratación dun proxecto de renovación do alumbrado exterior nas parroquias de Santiago de Betanzos, Santiago de Requián e Santo Estevo de Piadela por un importe de 1.005.000 euros, logo de que o IDAI nos concedese unha subvención para dito fin. Se recordan as concelleiras e os concelleiros que conforman este pleno, falábamos por aquel entón que unha vez que se executase este proxecto, estimábase que se podería alcanzar un aforro no consumo de enerxía eléctrica do entorno dun 59%. Ben, iniciado o proceso de licitación e cumpridos os plazos administrativos para a presentación das distintas ofertas, durante os meses de decembro do ano 2020 e xaneiro do 2021 leváronse a cabo as mesas de contratación para avaliar as ofertas e, logo da valoración das que se presentaron a mesa, de acordo cos informes técnicos, realizou unha proposta de adxudicación. Tendo en conta a urxencia da adxudicación para cumprir os prazos de justificación da contratación ante o IDAI, a alcaldía resolveu, en base a esos informes técnicos e en base a esa proposta da mesa de contratación, a adxudicación mediante un decreto, pero tendo en conta que o órgano competente para o dito acto e o pleno da corporación proponse a adopción do seguinte acordo. Primeiro, ratificar o decreto número 27/2021 do 12 de xaneiro do ano 2021 de adxudicación dos dous lotes do proxecto de renovación do alumbrado exterior das parroquias de Santiago de Betanzos, Santiago de Requián e Santo Estevo de Piadela, e segundo, notificar este acordo ás persoas interesadas e comunicar aos servicios municipais afectados para o seu coñecemento e para os efectos oportunos. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Grazas. Voceira do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Moitas grazas e moi brevemente. Ben, logo de ler os informes de secretaría, os diferentes informes, damos por feito que é unha adxudicación que se axusta a calquera legalidade, a dereito, e, por tanto, non temos absolutamente nada máis que dicir. Absterémonos neste punto, sen máis comentarios. Grazas. Voceira do Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. O Grupo Popular de Betanzos sempre estaremos de acordo con toda a iniciativa encamañada a mellorar a vida dos barrios e todo tipo de eficiencia energética, evidentemente. Entonces, pois, non temos nada máis que decir que, analizado todo o tema de documentación, pois vemos tamén que está ben, non hai
ninguna duda, e vamos votar a favor da ratificación do decreto. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno, algo que engadir? Nada que engadir, señora alcaldesa, moitas gracias. Voceira nacionalista? Voceiro do Partido Popular? Nada máis, moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, pois, señor secretario, que se someta a votación este punto. Bueno, pois votos a favor. Comezamos polo grupo do Partido Socialista. A favor. Bueno, vamos igualmente polo PP, por exemplo, Cecilia. A favor. E o BNG, Amelia. Abstención. Moi ben. Ben, pois este punto queda aprobado cos votos a favor do Partido Socialista e do Partido Popular e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. Punto sexto. Moción do BNG sobre o comercio e a hostalería. Voceira do BNG ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, desde a aparición da pandemia global da COVID-19, dous dos sectores máis afectados, como todos os aquí presentes sabemos, son o pequeno comercio e a hostelería e os servizos. Ambos os sectores son estratégicos na nosa vila, como cabeceira de comarca, e esta pandemia deu poñer de manifesto as dificultades que arrastraban desde hai anos e empeorou en moita medida estas dificultades. As últimas medidas que se tomaron a semana pasada e mesmo as que se tomaron este propio luns, o peche perimetral, o peche da hostelería, o acurtamento no horario de atención ao público nos servizos, ven incrementar de xeito alarmante os problemas aos que están facendo fronte, pois seguen asumindo os pagamentos, ven reducidos os seus ingresos, e mesmo ven como eses ingresos desaparecen sen que esta situación teña avisos de rematar a medio prazo. A situación destes empresarios, na maior parte autónomos de pequeno empresariado, é límite nestes momentos. Por tanto, é necesario que os diferentes gobernos, tanto municipal como galego e central, leven adiante políticas en beneficio destes sectores para que baixen os seus gastos fixos de mantemento e poidan compensar eses peches encubertos e que eses peches non se transformen en peches definitivos. De igual maneira, compre que o goberno local faga un novo esforzo en promover o consumo no pequeno e mediano comercio como opción responsable, sustentável e consciente. Por todo isto, o Grupo Municipal solicitamos do Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Instar, máis unha vez, o Goberno local a poñer en marcha un programa Betanzos polo consumo responsable que promova o consumo consciente, responsable, o comercio xusto e a soberanía alimentar como opcións prácticas e próximas para diminuir o impacto económico, social e ambiental da globalización no entorno local por medio de accións concretas como a edición dunha app con guía de responsabilidade, o fomento de grupos de consumo responsable, a edición dunha guía de circuitos curtos de consumo e potenciación dos mesmos con campañas específicas no mercado municipal ou a reformulación da política de compras de bens do Concello cara a este mesmo paradigma de consumo responsable. En segundo lugar, instar ao Goberno local a poñer en marcha un plan de dinamización e impulso do comercio local elaborado participadamente co sector, a corporación e os axentes sociais que contemple o desenvolvemento e plena implementación do Centro Comercial Aberto de Betanzos conforme o seu plan estratégico, a posta en marcha dun banco de locais comerciais ou a posta en marcha dun mercado virtual que permita comprar en Betanzos a través de internet e poñer nas casas do cliente final o produto. Instar o Goberno local a axilizar a resolución e o cobro de todas as axudas aos sectores do comercio, hostelería e os servizos que están en trámite nestes momentos. Que o Goberno local insta a Xunta de Galiza que articule unha nova convocatoria de axudas aos sectores directamente afectados polos peches perimetrais e polos toques de queda e facultar a alcaldía e a concelleira en quen delegar a tomar as cantas medidas sexan necesarias para cumprir este acordo. Moitas grazas pola atención. Moitas grazas. Voceira do Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. Estamos totalmente de acordo que con motivo da aparición da pandemia, o pequeno comercio e a hostelería foron e están sendo dous sectores moi afectados. Polo tanto, neste momento tan complicado que estamos a vivir, é moi complicado para eles. Todas as políticas en beneficio destes sectores son primordiais e debemos apoialas. Vemos aceitados os acordos que trae o Bloque Nacionalista Galego nesta moción e o Grupo Municipal do Partido Popular a vai apoiar.
Entendemos que o acordo número 3 desta moción debe ter unha prioridade absoluta para axilizar esas axudas económicas que todavía están en trámite e que parécenos que non se pode demorar máis a entrega destas axudas aos nosos veciños, que a día de hoxe non recibiron ningún euro por parte da administración local, que pola súa proximidade, dita administración debería ser a primeira en otorgar estas axudas económicas. Mañán, moitos deles baixarán a persiana, outros xa o fixeron, desgraciadamente, recentemente, e o pete delos está baleiro de axuda municipal a día de hoxe. En canto aos acordos o acordo número 4 da moción, manifestar que a Xunta xa entregou as axudas no plan de rescate posto en marcha polo goberno galego dende que iniciou a pandemia. Concretamente, en toda a comarca da Coruña repartíronse 2.956 axudas e na provincia 7.685. En Betanzos, concretamente, se concederon 48 axudas con un investimento de 136.300 euros. Axudas xa entregadas e cobradas. Están pagadas ao 100%. Agora mesmo, desde a Xunta, se está a traballar xa no segundo plan de rescate para autónomos, microempresas e hostalería, que contará con un mínimo de 50 millóns de euros. A proposta do sector, que está sendo moi perxudicado, e do goberno autonómico é a de crear un fondo de cooperación COVID-19 que materialice o traballo conxunto da Xunta, da Deputación e dos concellos, aportando a Xunta 50%, as 4 deputacións o 30% e os concellos o 20% restante. Por este motivo, o acordo número 4 desta moción que trae o Bloque Nacionalista Galego, que aquí se trata ahora mesmo, xa está traballando nela, pero a pesar diso apoiaremos igualmente a moción porque toda a axuda ahora mesmo é pouca. Moitas grazas e por hora nada máis. Moitas grazas. Voceira socialista ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. De novo, traemos a este pleno unha moción sobre o comercio e a hostelería. Os grupos aquí representados estivemos de acordo en ocasións anteriores e estaremos hoxe, de novo, en que son pilares fundamentais na economía do noso municipio e na idea de traballar a favor nestes sectores. Esta pandemia que estamos a vivir incide en todos os sectores da sociedade e, desgraciadamente, sempre dun modo negativo. O comercio e a hostelería non son alleos a esta situación, sino que les afecta especialmente. Concretamente, a hostelería está a ser seriamente perxudicada e moitas veces polos desafortunados comportamentos dos usuarios. O cerre perimetral non ven senón agravar unha situación xa de por sí difícil para o comercio de proximidade no noso municipio, posto que, como cabeceira de comarca, o noso é un concello de referencia para moitos consumidores da nosa zona. Certo é que as distintas administracións temos o deber e o compromiso de axudar a estes sectores para garantir a súa supervivencia nestes momentos tan difíciles. E cando digo administracións, refírome a todas. Necesitamos e demandamos a colaboración nestas axudas. Xunta, Deputacións e Concellos acordaron que teñen ata mañá mércores para cerrar un acordo para tramitar axudas económicas ao sector da hostelería e o turismo por medio dun fondo conxunto de cooperación. Esperaremos que o comercio sexa o seguinte nas axudas. Pola nosa parte, o compromiso coas axudas a estes sectores é firme, dentro das nosas posibilidades. Creo que non é necesario recordar que esta pandemia demanda unhas axudas para moitos outros sectores da nosa sociedade, ademais dos que estamos a falar. Impulsamos xa, coa campaña Merca tan cerca a compra no pequeno comercio, e seguiremos a traballar nesta liña. Así mesmo, estamos á espera de proceder aos pagos do Plan Reactiva Municipal, impulsado polo Concello, e o Reactiva da Deputación está bastante avanzado no proceso. Neste punto, queremos decir tanto a vostedes como aos autónomos que están a esperar estas axudas que o noso desexo é que se resolvan canto antes. Non obstante, os trámites administrativos fan que a demora sexa maior do desexable. Nada máis que engadir. Gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Perdón, voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, desculpe, non atopaba o botón. Ben, que compre un plan adicional de axudas, vexo que todas somos conscientes de que é sumamente necesario, debe ser un plan coordinado polas tres administracións, como mencionaba a voceira
do Partido Popular, porque o sector neste momento está suplicando isto, que se abran novas liñas de axuda e que se fagan efectivas dunha vez por todas as axudas que se convocaron con anterioridade. Somos conscientes de que a burocracia é tediosa, que moitas veces os trámites non se poden acelerar máis, mas neste momento é vital. O sector xa non é que necesita axudas, é que as suplica. É certo que se fixeron cousas, é incuestionable, desde o BNG non o negamos, mas tamén é certo que moitas veces a veciñanza ten a sensación de que hai máis fotos que fitos. Como sempre, fixos unha campaña de Nadal, é certo, unha campaña positiva, claro é, mas agora atopamos unha nova problemática, que a xente que non é de Betanzos non pode vir cobrar eses cheques porque se adiaron os pagamentos dos mesmos e xa non hai a posibilidade de reinverter eses cheques no comercio betanceiro, que ademais ao ver reducidos os seus horarios, posiblemente perda a oportunidade de que eses cheques revertan sobre os seus beneficios. A administración actuou tarde e pagan os autónomos. E de verdade, non lle lo digo eu, nin lle di o BNG nacional. Dinlle os autónomos. Permítanme a licenza de lerlles literalmente unha mensaxe que recibín dunha hosteleira betanceira. O das primeiras axudas hai semanas que non se sabe delas. Cando mas entreguen, xa non terei negocio nin serei autónoma. E agora nin axudas hai porque non obren a pechar. Dame envexa Viveiro o Arteixo. Xa non hai saída para a hostelaría. Xa non temos nada que perder. O que menos nos importa é o virus. Agora eu só busco ter de comer para as miñas fillas. Eu xa sei que desta non saímos ben. Xa me dá o mesmo todo. Esa é a realidade das nosas veciñas, esa é a realidade das autónomas, das pequenas empresarias, das comerciantes de Betanzos no día de hoxe. Pedimosles máis feitos, non máis fotos. Moitas grazas. Grazas, voceira do Partido Popular, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Estou totalmente de acordo cas verbas que acaba de manifestar a voceira do grupo do Bloque Nacionalista Galego, que as axudas son poucas, as que hai chegan bastante tarde desde a administración municipal e, polo tanto, a situación é moi preocupante. Todo o que podamos apoiar entre todos é pouco, polo tanto, pois, que mínimo facernos que apoiar esta moción, solicitar ao goberno municipal, que xa sei que se han feito cousas, pero que os trámites burocráticos poden ser a mellor solucionar con unha premura pois un pouquiño máis, dada a situación grave que están a suceder os nosos veciños, non son números, son os nosos veciños os que xa non poden abrir as portas dos seus negocios estes días. Nada máis e moitas gracias. Grazas, voceira socialista, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, queríades... Bueno, desde logo nós non somos alleos a esta problemática, tamén a nós nos transmiten algo do estilo do que acaba de mencionar a voceira do BNG, e traballamos escoitando precisamente os autónomos. Quero aclarar dúas cousas respecto aos cheques regalos. Cando se deseñou a campaña non sabíamos que íbamos a estar na situación en que nos encontramos. Eso non significa que os cheques vayan quedar nun caixón. A campaña ampliarase, farase o que sexa necesario para que eses cheques se podan reinvertir no comercio local como estaba deseñada. En canto aos pagos do Reactiva, pola parte dos técnicos municipais está todo feito. En este momento está en intervención. Buscaremos, falaremos a maneira de agilizar os pagos, pero xa non é unha cousa que dependa dos nosos técnicos. Pola nosa parte está feito o traballo. No obstante, o que quero decir é que apoiamos esta moción, serán ben recibidas calquera aportación que faga calquera dos grupos para axudar unha man e botar unha man a estes sectores. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Antes de pasar á votación desta moción, quixera facer varias puntualizacións. A primeira, que acaba de explicar a voceira do grupo de goberno en canto a que si é certo que está tardando moito máis do que quixéramos en rematar o proceso para
para entregar as axudas municipais do Plan Reactiva e faremos o imposible para que se axilice o máximo posible. Como decía a voceira, está na mesa de intervención, xa no remate final do proceso, pero sí é certo que está tardando moitísimo máis do que quixéramos todos e todas. Tamén estamos en pleno proceso das axudas que a Diputación da Coruña creou no seu plan PEL Reactiva, dotando de 244.000 euros aos autónomos e pequenas microempresas do noso concello. Tamén está bastante avanzado ese proceso, pero eu quería facer unha puntualización ante as palabras da voceira do Partido Popular. Mire, na Comunidade Autónoma de Galicia, quen ten as competencias en comercio e industria é a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, ata o momento, ata agora, non diu ningún só euro aos concellos para facer fronte a isto nin a outra cousa en relación coa pandemia. Ata o momento, a única axuda que este concello e todos os da provincia da Coruña recibimos foi en axudas directas da Diputación para facer fronte a gastos COVID e axudas directas da Diputación aos comercios e aos hosteleros autónomos e pequenas empresas. É certo que se resolveron hai uns días esas axudas das que falaba da Xunta de Galicia, as primeiras, e que 48 persoas do noso municipio se viron beneficiadas delas. Tamén é certo que dende hai días, dende este fin de semana, a Xunta de Galicia puxo en riba da mesa, a través da prensa, teño que decilo, unha proposta no que en parte creo que todos os concellos e hoxe na xuntanza da FEGAN que comentei antes falamos voceiros de todos os grupos e alcaldes e alcaldesas de todos os grupos e parécenos ben o xeito de aunar a un único plan que cada autónomo e autónoma teña que facer unha única solicitude e nos unamos todas as administracións para facilitar toda esta burocracia que non lles está a ocasionar máis que problemas, pero tamén é moi fácil anunciar na prensa que a proposta da Xunta de Galicia é aportar o 50%, que as diputacións aporten o 30% e os concellos o 20%, sin ter en conta ao resto de administracións. Convocar de onte para onte unha xuntanza para falar deste tema sin un documento sobre o que traballar é moi fácil, porque se algún concello non pode, que era o que hoxe falábamos, se algún concello, polo que sexa, pola súa situación económica ou polo que sexa, non pode aportar, os seus hosteleiros, os seus autónomos van a quedarse en esas axudas? Como se pode plantexar as axudas que van dar outras administracións sin contar con elas, sin falar previamente con elas? É como se eu agora anuncio unhas axudas nas que a Xunta de Galicia aporte o 80% e o Concello de Betanzos o 20%. E me dirán a Xunta, primeiro terás que preguntar, pois o mismo. E estou de acordo no fondo da cuestión, pero o que non é de recibo é que nos ninguneen aos concellos. Os concellos xa somos maiores de idade, xa temos poder de decisión. E si é certo, moitos concellos sacamos axudas para os nosos autónomos e autónomas, como o Concello de Betanzos, pero moitos non puideron facelo. Digo yo que falei con moitos deles. Moitos non puideron facelo porque a súa situación non llo permitía. Na nosa provincia, a Diputación dio unhas axudas importantes que se están a tramitar. Pero noutros lados, eses autónomos e autónomas non recibiron nada, nin do seu concello, nin da súa Diputación, nin da Xunta de Galicia ata hai unhos días.
Entón, leccións as xustiñas de resposta e de axuda a este sector. E de axuda aos concellos, xa mellor nin entramos a falar. E claro, decir cal vai a ser a participación das outras administracións, así sin máis, por non se sabe que inspiración, pois eso sí que non me parece de recibo. Estando de acordo, repito, coa idea de que nos debemos aunar e que haxa unha única solicitude para todos os hosteleiros, comerciantes, autónomos e calquera empresa do sector que se vira afectada polo estado de alarma e por toda esta situación que agora se ve agravada con estas novas medidas que entran mañán ou esta noite ás 12 da noite en vigor. Estando de acordo con todo eso. Pero, bueno, mañán hai outra xuntanza e ata onde eu sei seguimos sin ter os concellos, cando menos, un documento sobre o que traballar, sobre o que aportar ou sobre o que consultar aos 313 concellos de Galicia sobre as súas posibilidades de aportación. Entón, claro que urxe, pero de hoxe para hoxe, de hoxe para mañá, sin ningún papel sobre da mesa, solo coas palabras que saen na prensa, é moi difícil traballar. E ben, explicado eso, e sendo conscientes do retraso nas nosas, que non vou a negar, evidentemente, e dicindo, perdón, que me quedaba por decir, que xa o dixo a concelleira de Comercio, pero que se vai a prolongar o plazo no que as tarxetas regalos da campaña de Nadal se poida canxear e gastar en todos os comercios adheridos á campaña, dada esta situación, se vai a prolongar durante moito máis tempo. A data límite era a do 28 de febreiro, precisamente por petición dos comerciantes, pero prolongarase dada esta situación e dado que moitas das persoas agraciadas non poden nin vir a recollelo para canto máis poder vir a gastalo neses comercios, porque non se van a poder gastar en ningún outro lugar que non sexan os comercios e as empresas adheridas á campaña do noso municipio. Dito eso, señor secretario, creo que se aproba por unanimidade, pero que se someta a votación porque non estou segura. Bueno, temos o punto a votación ao Partido Socialista, o grupo do Partido Socialista. Vale, o grupo do Partido Popular. Favorable. E o BNG que presentou a proposta. A favor, claro. Moi ben. Pois en unidade, entón, pasaríamos ao punto seguinte, que é o punto 7º, moción do BNG sobre os vertidos á ría de Betanzos. Voceira do BNG ten a palabra. Moitas grazas. Ben, as fugas da rede de saneamento o mendo e mandeo, as carencias no funcionamento da EDAR do Porto, o deficiente funcionamento das decantadoras que se sitúan ao longo do río Mero, son problemas que afectan a calidade de vida de todos os nosos veciños, pois estes ríos teñen unha importante carga de augas sen depurar que pasan polo medio da nosa vila, do noso concello en xeral, con todo o que iso leva consigo. Ademais, como acontece de maneira recorrente ao longo do tempo, a ría de Betanzos foi obxecto, unha vez máis, nestes días pasados, nun novo vertido desde as proximidades da estación depuradora. Desde o BNG levamos pedindo durante anos que o goberno local faga público un mapa coas distintas saídas de augas pluviais aos ríos para que a veciñanza poida coñecer, distinguir e identificar os aportes de auga aos caudais dos ríos e poida colaborar na localización, denuncia e eliminación de vertidos que non sexan de pluviais e non contaminantes. A calidade da auga do río Betanzos ven empeorando nos últimos anos, en que nin a Xunta nin o Estado tomen ningún tipo de medida para poñerlle solución, e sen que o goberno de Betanzos, responsable da rede municipal de saneamento, solucione as deficiencias no servizo. A propia Xunta recoñece que ten puntos de vertido nos diferentes concellos que bañan a ría de Betanzos, e a inexistencia de separación de pluviais e fecais, a carencia de tanques de tormenta, provocan problemas nas redes continuas. Desde o BNG levamos anos e anos pedindo nas emendas aos orzamentos da Xunta e do Estado partidas para que se remate o saneamento da ría de Betanzos e para que se rexene ecolóxicamente esta ría,
Mais, no orzamento deste ano en vigor, inclúe unha partida para o saneamento en Betanzos e o Trampaderne insuficientes a todas luces e que non solucionarían os problemas de fondo, é dicir, os problemas de vertidos. Por iso, presentamos unha nova emenda a estes orzamentos tamén. Igualmente, nas emendas aos orzamentos do Estado, permitimos partidas para rexenerar ecolóxicamente a ría de Betanzos, aínda que o goberno do PSOE e de Unidas Podemos se negou a recoller ningún tipo de orzamento neste sentido. Por todo exposto, solicitamos do Pleno que se adopten os seguintes acordos. Instar ao goberno local a solucionar e poñer fin aos problemas de vertidos directos aos ríos Mende e Mandeo, así como a ría de Betanzos. Instar ao goberno local a realizar un mapa de saídas pluviais aos ríos que atravesan o concello de Betanzos. Instar á Xunta de Galiza a reservar no seu orzamento para 2021 as partidas necesarias para solucionar os problemas de vertidos directos e indirectos ás augas da ría de Betanzos desde os concellos que son bañados polas súas augas. E, por último, facultar a alcaldía ou concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir este acordo. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceira do Partido Popular. Grazas, señora alcaldesa. Voceiro, ten a palabra. Estamos de acordo en que este é un tema de gran importancia, pero hai que entender, en relación ao punto 3 da moción, que a Xunta non ten atribuídas as responsabilidades nestas materias. En consecuencia, tampouco pode interferir na execución dunhas competencias que lle son alleas. Os servicios de abastecemento, saneamento e depuración de auga urbana, incluído o control dos vertidos destas redes, son servizos públicos obrigatorios esenciais de competencia municipal. Pese a non ser da súa competencia, a Xunta está a colaborar, está a facer nos últimos anos un importante esforzo inversor neste eido, que continúa en 2021, xa que os orzamentos incluen partidas concretas para ele. Por que o BNG non insta ao Goberno Central e a Diputación da Coruña a colaborar co Concello de Betanzos e a programar actuacións que contribúan ao control e eliminación dos vertidos da auga? A Xunta, ante a pasividade da Administración local, está a traballar na licitación do Plan Director do Sistema de Saneamento en alta do Concello de Betanzos. O orzamento deste ano reserva unha partida de 400.000 euros para ele, ao que se suma outra partida de 1,1 millóns de euros para mellorar o sistema de abastecemento deste concello, cuxas obras foron adxudicadas o pasado mes de outubro. Na actualidade, a planta municipal está a traballar ao límite da súa capacidade de produción real por mor dos valores de turbidez das augas de captación en época de chuvias. Coa fin de solucionar estas carencias, ampliará esa capacidade da planta e optimizarase un proceso físico-químico na cabeceira da liña de auga, con posibilidade de instalar un tratamento de preoxidación. Tamén se inclúe a posta en funcionamento da liña de filtros que actualmente está fora de uso e a creación dunha nova liña de lodos. Ao remate destas solucións, a estación de tratamento de auga potable dará servicio a unha poboación de 15.612 habitantes previstos para o ano 2040. Este plan definirá as diferentes actuacións destinadas a solucionar de forma definitiva os problemas coas augas residuais, tanto en tempo seco como chuvioso. A intención é que resolva os fallos da actual rede. A partir desta información, planificaránse as actuacións a executar para dotar a Betanzos dun novo e eficiente sistema, respondendo ás necesidades actuais e futuras dos habitantes do municipio. Respecto ás actuacións da Xunta na ría Ares Betanzos, o investimento executado e previsto nestas rías de Ares Betanzos pola Xunta aproxímase aos 16 millóns de euros. A Xunta xa executou obras por importe de máis de 6 millóns con intervencións moi relevantes como o EDAR de Gandarío por 4,2 millóns. Por lo tanto, se o BNG elimina da súa moción o punto 3, o noso voto será favorable. Noutro caso non poderemos apoiar a moción. Mais nada. Voceiro socialista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, estamos ante un asunto que xa se debateu en anteriores ocasións, mediante propostas de distintos grupos políticos en distintos formatos. Estamos ante unha proposta de largo alcance e, evidentemente, estou seguro de que todos e todas compartimos os intereses de ter a mellor calidade das augas da nosa ría e dos nosos ríos. Falo dunha proposta de largo alcance, posto que o primeiro acordo que se formula en o que se insta únicamente este goberno local a poñer fin aos problemas vertidos dos ríos Mende e Mandeo e a ría de Betanzos, isto non é posible sin a participación dos outros concellos polos que transcorren os ditos ríos e os que conforman a ría de Betanzos. Manifestan na súa moción a existencia de carencias no funcionamento da EDAR de Betanzos e é preciso indicar que, aínda que as instalacións teñan carencias por falta de capacidade hidráulica,
a calidade de explotación é boa atendendo as revisións periódicas que realiza Augas de Galicia na dita instalación. Non sei, señora Sánchez, se vostedes están capacitados e dispoñen de analíticas que difiran dos controles realizados por Augas de Galicia para realizar tal afirmación de forma tan lixeira. Tamén manifesta, señora Sánchez Pérez, na súa moción, un deficiente funcionamento das decantadoras da Bacía do Mero, e quero indicarlle que son algo máis que simple fosas decantadoras, son depuradoras. Tal e como afirman, posto que dispoñen dun pretratamento, tratamento biolóxico de biofiscos, en algún caso de desinfección. O principal problema que nos atopamos na actualidade é de sobrecarga hidráulica, reitero, pero aínda así as analíticas que se efectúan nestas depuradoras rurais demostran o cumprimento dos parámetros de vertido. Reitero, depuradoras que non decantadoras. Fala na moción dun recente vertido nas proximidades da estación depuradora do Porto e quero indicarlle que non hai ninguna saída da rede municipal nesa zona que fose obxecto dun vertido. Propoñen na moción que se realice un inventario de puntos de saída de augas pluviais e quero manifestar que temos recollido no CHIS os puntos de alivio da rede de saneamento asociados aos bombeiros de augas residuais, dos que Augas de Galicia é coñecedora, porque así o solicitou no ano 2014 en Betanzos e no resto dos concellos de Galicia, e no caso das saídas de augas pluviais, a maioría están identificadas en distintos proxectos, polo que unificadas e completadas nun único documento, tal e como propoñen, parecenos unha proposta a ter en conta. Xa para rematar, cita na moción que o Concello non soluciona deficiencias nas canalizacións municipais, e iso teño que negar e desmentir de forma contundente. Mire, señora Sánchez, somos coñecedores da superación hidráulica a que ven sometida en tempo de chouva, que fan necesarias actuacións de saneamento para eliminar ou xestionar entradas de augas brancas e que o Concello prioriza en todas as súas intervencións. Un claro exemplo é o proxecto do bombeo de Bartolomé Cosío, que mitigará os vertidos que se están a producir no río Mendo e permitirán laminar o caudal de entrada na edad principal, proxecto que esperamos executar nesta anualidade, posto que xa chegou o permiso de Augas de Galicia e que foi impulsado por este goberno. Ademais, encargamos un proxecto para instalar unha rede separativa na zona da Avenida do Carregal para tamén paliar os problemas existentes. Ademais, instalouse recentemente un novo bombeo nas Calexas, un tanque de tormentas na Praza de Enrique IV, que se mellorou coa renovación da dita praza tras a modificación do proxecto e que está a piques de finalizar. Renovouse a rede na Rúa da Cerca, en Tomás da Pena, na Rúa Nova, na Rúa do Pinche, na Cañota, na Rúa dos Ángeles, en Bartolomé Cosío. Estáse a renovar a rede en Pintor de Seixo Rubio, na Rúa da Marina e na zona que faltaba na Rúa Nova. Ademais, vaise a actuar nos soportais da Fonte de Unta ou na Rúa de Santa María e esperamos executar este ano a mellora na rede de Montellos e no entorno da rotonda da Avenida Zaberibán. Polo tanto, estáse a actuar de forma constante e efectiva. Outro aspecto que hai que ter en conta é que tras as múltiples xestións realizadas por este goberno a tales efectos, Augas de Galicia acaba de licitar o Plan Director de Saneamento do noso Concello para coñecer as necesidades actuais e, posteriormente, planificar e proxectar as actuacións que respondan ás necesidades en materia de saneamento e depuración. Señor Rodríguez, isto non é froito da pasividade do goberno municipal, tal e como afirmou na súa intervención. É algo que levamos 5 anos demandando, é algo que a Xunta de Galicia incluiu na solicitude dos fondos FEDER ao ser a ría de Betanzos un obxectivo prioritario e é algo que xa se fixo noutros concellos como é o de Sada, como é o de Rianxo ou como foi na comunidade de concellos da ría de Arousa da zona norte. Non foi por pasividade de todos estes concellos, foi porque viñeron cartos de Europa para depurar levar medidas adiante nos concellos galegos que eran considerados que eran un obxectivo prioritario e dentro deses concellos estaba Betanzos. Por lo tanto, pasividade cero. Tamén afirmaba que o Goberno Central e a Deputación non colabora para nada nisto. O Goberno Central colaborou nunha actuación de 1 millón de euros na Ribeira, froito das xestións feitas polo anterior alcalde, o señor García, e finalizadas coas xestións da actual alcaldesa, a señora Barral, e a Deputación Provincial
da Coruña moitísimas desas actuacións que citei con anterioridade a través de plans medioambientais ou de plan de cooperación cos concellos nas obras e servicios dos servicios municipais foron cofinanciadas pola Diputación Provincial da Coruña. Outro dato que hai que ter en conta, os veciños e as veciñas de Betanzos levan pagado na súa factura mensual do consumo polo abastecemento e a depuración das augas dende o ano 2012 preto de 1.600.000 euros de canon de saneamento. Saneamento que fai o Concello, efectivamente, o servicio de abastecemento e de saneamento nun Concello das nosas características e competencia municipal, as obras hidráulicas e competencia autonómica. Por lo tanto, ese canon que pagan os nosos veciños e veciñas tense que ver reflectido en investimentos. Para máis INRI, o Concello de Betanzos, no Colexio Vales Villamarín, o suministro de auga é gratuito, é dicir, o presta o Concello. Sabe que o Concello lle ten que pagar á Xunta de Galicia o canon do consumo da auga que fai a Xunta de Galicia no centro escolar, que a recibe de forma gratuita e ainda por riba o Concello lle ten que pagar o canon de saneamento desa auga que lle dá gratis á Xunta. Pois entendemos que esos esforzos realizados a través do canon teñen que ser reflectidos de alguna maneira no noso Concello, como é reflectido en outros como citei. Engadir, tal como manifestamos en ocasións anteriores, o noso voto vai a ser favorable, entendendo que as propostas que se realizan son boas para a nosa veciñanza e para o noso medio ambiente, nada máis que engadir. Grazas, voceiro. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, en resposta ao voceiro do grupo do goberno local, obviamente non temos analíticas propias, está claro, mas o que si temos son imaxes. Hoxe publicamos nas nosas redes sociais a imaxe dun dron e que se ve claramente un vertido que sai directamente da depuradora da Edar do Porto. Non teño ningún problema en facerlle chegar a imaxe mesmo por WhatsApp se vostede non a viu ou non está informado a este respecto. Un vertido de grandes dimensións, para sermos máis exactos. É dicir, todo un sentinazo, falando nun léxico máis propio dun rexistro coloquial. É dicir, aquela infraestructura que debería estar pensada para sanear a nosa ría está vertendo de maneira directa a nosa ría. Os vertidos son continuos en ambos os ríos, é unha cuestión que vostede non me pode negar, e a calidade da auga non mente. Obviamente non temos analíticas propias, mas si temos todas as analíticas que se fan especialmente na época do verán, en que se demostra claramente que a nosa ría hoxe por hoxe é un sumidoiro. Algo terán a ver, supoño, as infraestructuras ou as deficiencias nas infraestructuras do Concello de Betanzos. Tampouco menten as multas, señor Fernández, na relación de decretos que se fai chegar como documentación a este pleno aparece unha multa, unha sanción de Augas de Galicia por vertidos á Ponte Nova. Esa é unha realidade que vostede tampouco me pode negar, o papel terno do que lle pone. A veciñanza de Betanzos, por tanto, está pagando duplamente eses erros no servizo de saneamento. Por un lado, pagamos económicamente, facéndonos cargo de multas, e por outro lado, pagamos con nosa saúde, porque non nos enganemos. Estamos ante un problema de saúde pública, que nos afecta a todos, tanto como usuarios nos baños ou no lecer na ría de Betanzos, mas tamén nas subidas e baixadas da marea que fan que estemos de maneira indirecta tamén respirando eses vertidos que son depositados directamente na nosa ría. Solucionen xa este problema, é dicir, agradezolles de verdade aos grupos que apoien a nosa moción, todo apoio é benvido, mas, desde logo, os feitos, como xa lle dicía antes, sempre son máis positivos que as palabras. Sobre o que mencionaba o voceiro do Partido Popular, desculpen, a respecto de eliminar o terceiro acordo da moción, de ninguna maneira. Non imos eliminar, desde logo,
unha cuestión tan importante como instar a Xunta de que dote do orzamento suficiente necesario para levar a cabo este saneamento, máis que nada porque a Xunta é competente nesta materia. Por tanto, defendan dunha vez por todos, por favor, señores concelleiros do Partido Popular, os intereses das betanceiras e dos betanceiros, así como do resto dos veciños que viven na contorna da nosa ría. A nosa ría tiña que estar saneada en 2015. Aposten dunha vez por todas porque este saneamento se remate e se solucione este problema que, como xa dicía, é un problema de saúde pública de considerables dimensións. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro do Partido Popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Eu penso que as inversións das xuntas están aí, os cartos son os que son, as competencias son as que marca a lei, eso está sen dúbida. E respecto aos pagos que fai o Consello, señor Fernández, pois serán os pagos que marca a lei, como todos os concellos. Sinto moito que non se retire ese tercer punto, en consecuencia teremos que votar. Gracias. Nada máis. Voceiro socialista. Grazas, señora alcaldesa. Mire, señora Sánchez Pérez, o vertido, insisto, ao que fai referencia cerca da edad, eu non o ocultei, non o neguei, non o desmentín. Simplemente dixen que ese vertido non provén da rede municipal, nin de pluvial, nin de saneamento do Concello. É o que asegurei. Non hai na zona da edad ninguna saída ao río da rede municipal. Me di, a infraestructura está vertendo a ría, evidentemente que a infraestructura, a estación depuradora de augas residuais verte a ría, claro que verte, auga depurada, auga que cumple cos parámetros, o demostran as analíticas. Que quere que fagamos ca auga depurada? Que evaporemos? Habrá que vertela a algún lado, depurada. É o que se está a facer dentro dos parámetros. Que a infraestructura ten a idade que ten a dimensión poboacional que ten, que sufriu asentamentos, sí, o recoñecemos. Que é necesaria unha intervención para mellorar o tratamento, sí, o recoñecemos. E o demandamos, e o sabe a Xunta. E sabe que costa 5 millóns de euros darlle actualizar esa edad. E é unha das cuestións que se vai a recoller nese plan de saneamento. As xestións son constantes e habituais cos técnicos de Augas de Galicia. E teño que recoñecer, a disposición de Augas de Galicia é boa. Me fala, as multas están aí. En ningún momento ocultei que non haxa deficiencias. Me fala dunha multa por un vertido na Ponte Nova. Efectivamente, por unha mala conexión na Rúa do Valdoncel, que se detectou a raíz dese vertido unha nova conexión que se descoñecía de onde viña. Se pediron os permisos oportunos a Augas de Galicia e a Fomento para actuar, actuouse e solventouse ese vertido. Outro vertido recurrente na zona de Bartolomé Cosío, polo que sufrimos distintas multas por parte de Augas de Galicia, era o que se vai a solventar co colector xeral, que era curioso. O aprobamos no ano 2018 este proxecto. Pedimos os permisos en decembro do ano 2018 e chegaron 2 anos despois, en decembro do ano 2020. Neses 2 anos, que non contábamos cos permisos de Augas de Galicia, Augas de Galicia nos sancionaba. O sea, ni nos daban o permiso e nos sancionaban. Non podíamos facer a obra para corregir polo que nos estaban sancionando porque non nos daban o permiso. A cuadratura perfecta do círculo. Polo tanto, esa actuación vai a solventar esa problemática existente. Decir que non se fai nada a decir que hai deficiencias, cambia o conto. Decía vostede que o papel aguanto que lle poñen. Sí, pois el papel pon que o goberno local non fai nada. Claramente, o Concello responsable directo da rede de saneamento non toma ninguna medida para poñerlle solución ao saneamento. Si para vostede proxectar esta obra non é ninguna medida, si para vostede non considera unha medida a renovación dos servicios na Rúa Cerca, vostede tampouco considerará como medida a instalación dun tanque de tormentas na praza de Enrique IV, tampouco considerará medida a renovación da rede de saneamento e de pluviais na Rúa Nova. Para vostede, non sei que o que quere que se faga. Nos, obra que proxectamos
casco urbano do noso concello contempla sempre a renovación das redes que así o necesitan. E na zona rural, xa lle repito que cando hai que actuar, actúase. Correxiuse un vertido debido a unha mal dimensión dunha canalización na zona de Guiliade o ano pasado e vamos a actuar na zona de Montellos para porlle fin tamén ali a unha problemática existentes. Polo tanto, os feitos están aí, o traballo está aí e non se nos pode acusar de facer algo que non estamos a facer. Eso é o que non lle tolero. Poderá decir que pagamos as multas, que non as pagamos, que hai vertido, sí, pero de aí a decir que non se fai nada, eso non lle podo tolerar. Señor Rodríguez, os pagos, os que marca a lei, sí, non dixen que foran ilegales. Vostedes defenden a Xunta do Partido Popular e nos defendemos aos veciños e as veciñas de Betanzos. Cando nos tivemos que ir a unha administración gobernada por un compañeiro do Partido Socialista a reclamarlle o que creíamos que era prioritario para os nosos veciños e veciñas, ala fomos. E nunca nos posicionamos do lado do noso partido, nos posicionamos do lado dos veciños e das veciñas de Betanzos. Vostedes siguen a posicionarse do lado do Partido Popular na Xunta de Galicia e vostedes saben o que fan, non van facer o que facemos nós, faltaría máis. Pero reitero, nós do lado dos veciños e das veciñas, outros do lado do seu partido nas distintas administracións. Nada máis que engadir, señora Alcaldesa. Ben, pois, señor secretario, que se someta a votación o punto 7º. Bueno, pois sometemos o punto a votación o Partido Socialista para que exprese o seu voto, a favor, contra ou abstención. Sí, a favor polos argumentos que citei na primeira intervención. Vale, o Partido Popular para tamén que exprese o seu voto. En contra por non retirar o punto 3. Por suposto, o grupo do BNG, Amelia Sánchez. A favor, grazas. Vale. Ben, pois daquela este punto queda aprobado co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Socialista e o voto en contra do Partido Popular. Punto seguinte. O punto 8º é a moción do Partido Popular sobre a adopción de medidas en relación á crise do COVID-19. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Desgraciadamente, a situación que estamos a vivir de emerxencia sanitaria non é nova. Como decía antes noutra intervención, levamos case un ano loitando contra este maldito bicho que leva por nome COVID-19. Eu penso que agora non é o momento de botarnos os trastos á cabeza unha administración a outra. Penso que é o momento de remar conxuntamente, que todas as administracións deben de traballar coa máxima lealdade e coordinación para implementar, lóxicamente, dentro do respectivo marco de competencias, aquelas medidas que garantan a seguridade. En primeiro lugar, máis importante, a seguridade e a saúde dos cidadáns, dos nosos veciños e veciñas, así como tamén aquelas que contribúan a minimizar o impacto económico e social derivado desta crise sanitaria que tanto está durando. En primeiro lugar, nos penso que dende o Concello de Betanzos debemos velar en función das disponibilidades orzamentarias e persoais e dado o seu carácter de administración máis próxima ao cidadán, que se preste a mellor atención posible aos colectivos máis vulnerables, así como aos sectores económicos máis castigados por esta pandemia. O obxectivo común de que a recuperación económica e social se produza a maior brevidade posible. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular no Concello de Betanzos presenta a seguinte proposta de acordo. Gustaríanos reiterar o pésame desta corporación ás familias das persoas falecidas durante esta pandemia, nomeadamente en Betanzos e nomeadamente a usuaria de Paimeni que faleceu recentemente, así como o noso apoio e recoñecemento a todos os profesionais de saúde, dos servizos sociais da seguridade pública,
e dos restantes servizos esenciais e a todos os voluntarios e voluntarias que están contribuindo co seu labor a paliar ou minimizar os danos causados pola COVID-19. O punto segundo, o Concello de Betanzos aprobará e implementará a través dos correspondentes órganos competentes e con respecto á legalidade vixente as seguintes medidas. Unha, creación dun call center telefónico que preste atención á veciñanza positiva en COVID-19 ou confinada para facilitarlles aquelas tarefas que non poidan realizar, así como tirar o lixo, suministro de medicamentos, etc. Así como aquelas persoas dependentes que se atopen soas nos seus domicilios. 2. Habilitar un espazo de consulta na páxina web municipal os locais de hostelería que presten servicio a domicilio que sirva como dinamizador da actividade das poucas empresas que quedarán a partir de mañán. E terceiro e último, creación dunha liña de axudas directas á hostelería que, froito das restriccións impostas polo Comité Clínico do Sergas, véxase obrigada a pechar os seus negocios. Aclarar que, evidentemente, presentamos esta moción antes de saber o que iba a ocurrir no día de onte. Por último, o seguimento e a verificación do cumprimento das anteriores medidas incluirase como un punto específico da orde do día das sesións plenarias desta corporación municipal. Nada máis que engadir e moitas gracias. Voceira popular, perdone unha cousa. Como acaba de decir que presentaron esta moción antes do día de onte, quere decir que retira ese punto ou manteno tal e como está? Perdón, imos a mantelo, bueno, pois por darlle continuidade á moción, pero evidentemente quería aclarar que si é certo que o presentamos pois antes de saber evidentemente as medidas que tomou onte o Comité Clínico e a proposta que puxo a Xunta de Galicia en riba da mesa, pero mantemos o punto tal e como está. Ben, moitas grazas. Voceira do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Muchas gracias, señora alcaldesa. Ben, en primeiro lugar, resulta obvio que nos sumamos a ese pésame que recolle o Partido Popular na súa moción, como non, por cuestión de humanidade, de empatía, de posicionarnos sempre do lado daqueles que están sufrindo máis toda esta situación, aqueles que perderon a súa familia, obviamente, e tamén aqueles que se ven na obriga de facerlle fronte a todas as consecuencias que está acarreando a pandemia da COVID no día a día. Ese punto, obviamente, vai ter ten a nosa empatía, o noso apoio. Igualmente, resultanos moi interesante o terceiro punto da súa moción, en que mencionan esa información constante nas sesións plenarias a respecto da situación do COVID, desde logo todas aquelas medidas que leven consigo unha maior transparencia, unha maior información do que a situación está a acarrear e leve consigo, tamén vai contar con o noso apoio. Non obstante, non podemos estar de acordo co fondo da moción que nos están a presentar hoxe nesta sesión plenaria e por un motivo que vostede coñece perfectamente, que vostedes están pedindo á administración local que asuma en solitario un labor que lle compete principalmente á Xunta de Galicia. Como mencionaba na súa intervención anterior a alcaldesa do Concello de Betanzos, a Xunta de Galicia non puxo a disposición dos concellos galegos nin un só euro para facer fronte á pandemia. E agora estanlle pedindo aos concellos que asuman máis unha vez o seu traballo e tratan de botar balóns fora a respecto dunhas tarefas que en primeiro lugar lle competen desde logo ao goberno da Xunta de Galicia. Por favor, insten aos seus compañeiros do Partido Popular, da Administración Autonómica, a que fagan fronte ás consecuencias desta pandemia, porque no mesmo diario oficial que se recollen as restriccións que lle afectan aos diferentes sectores, deberían vir da man aquelas medidas de apoio a eses propios sectores. Unhas e outras non se entenden se non van xuntas. Por ese motivo votaremos en contra. Non teño nada máis que dicir. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Ben, grazas, señora alcaldesa. Evidentemente que nos sumamos a ese pésame e máis. A alcaldesa
nas primeiras días da pandemia, no mes de abril, mostrou o seu pésame ás familias betanceiras que viron perdidas aos seus seres queridos, e o está a mostrar día tras día cando somos coñecedores desas desagradables noticias, como foi o falecemento o pasado domingo dunha usuaria do Centro Paimén, tal e como recordaba a señora Sánchez. Tamén se mostrou en todo momento, mostrou o apoio e o agradecemento da corporación a todos eses colectivos que estuveron, están e estarán nesa primeira tiña para combatir a pandemia. Ben, efectivamente, xa entrando no fío da moción que presenta o Grupo Popular, o día 13 de marzo do ano 2020, ás 15:20 horas, o presidente do Goberno anunciou nunha roda de prensa a declaración do estado de alarma en España e, posteriormente, a 7 da tarde, era Núñez Feijóo o que comparecía na televisión de Galicia para anunciar a declaración de alarma sanitaria en Galicia, publicando ese mesmo día, non así, a segunda edición do BOP. O día anterior, o xoves 12 de marzo, o Concello de Betanzos xa decidira suspender todos os actos previstos a partir dese día, tanto actos deportivos como culturais, para así evitar aglomeracións no noso Concello. A partir de aquí, este goberno local estivo, está e estará ocupado e preocupado na loita contra a pandemia, tomando decisións e levando a cabo accións dirixidas a paliar o impacto económico, sanitario e social que a brutal pandemia do COVID-19 trouxo consigo a nosa veciñanza. Manifestan na súa moción que todas as administracións debemos de traballar con máxima lealtade e dentro do noso ámbito competencial, e reitero que este goberno local así o está a facer. Dende ese día 12 de marzo, pensando na veciñanza e asumindo moitas competencias que non son nosas, pero que afectan aos nosos veciños e veciñas, e sen recibir por parte da Administración Autonómica ninguna achega extraordinaria. Quero recordar que dende o Concello proporcionamos equipos de protección aos nosos traballadores e traballadoras, aos traballadores da residencia de anciais e do Centro Paimén, repartimos mascarillas aos comerciantes dos pequenos establecementos de produtos básicos en plena situación de confinamento, entregamos máscaras protectoras faciais a todos os traballadores e empresas locais que solicitaron, prestamos servicios de transporte aos profesionais do centro de saúde nas visitas aos domicilios de veciños afectados polo coronavirus, repartimos routers aos escolares que non tiñan conexión á rede e así puderan continuar coa súa formación durante o confinamento, modificáronse tasas e impostos para establecer bonificacións ao noso tecido comercial e productivo e realizamos dúas convocatorias de axudas directas a autónomos e microempresas por importe próximo entre as dúas líneas de 400.000 euros. Reformamos de forma considerable a compra de alimentos para as familias necesitadas, reforzamos a partida económica de axudas de emerxencia, adquirimos mascarillas que se repartiron entre as persoas maiores de 65 anos, ás familias con menos recursos e aos nenos e nenas entre 3 e 14 anos de idade. Ademais, cabe recordar que recentemente levouse a cabo unha campaña de apoio a comerciantes, hostaleiros e profesionais denominada Merca tan cerca, na que participaron 125 establecementos locais. En resumen, trabállase e traballarase para tratar de paliar os danos causados por a pandemia con lealtade á veciñanza e ás administracións, de forma coordinada, especialmente coa Deputación Provincial, que foi quen de confinanciar unha liña de axudas aos autónomos que destinou fondos no post-2020 adicional para a loita contra a pandemia e que nos concedeu 136.785 euros para gastos sociais mediante unha axega extraordinaria dentro do post-2021. Concretamente, en esta partida destinou 14 millóns de euros para os 93 concellos da provincia, reitero, concedéndonos ao noso concello 136.000 euros dirixidos única e exclusivamente para gastos sociais. A lealdade, como decía anteriormente a alcaldesa, e recordaba a señora Sánchez, a voceira do Grupo Nacionalista Galego, non se mostra nin se practica levando a cabo propostas unilaterais en medios de comunicación nas que se inclúen outras administracións sen antes falar con eles. E refíreme a proposta da Xunta para levar a cabo unha liña de axudas nas que participen a Administración Autonómica, as deputacións e os concellos. A lealdade amósase sentando a todos os actores implicados e así chegar a un acordo.
Esperemos que este se dea logo das propostas feitas polas deputacións e pola FEGAN e mañá se poidan sentar as bases das ditas axudas, pero presentadas e negociadas nunha xuntanza, non nos medios de comunicación. Ademais, coincido no que decía a señora Sánchez, que votamos en falta partidas orzamentarias nos presupostos da Xunta de Galicia para o ano 2021 dirixidas a que os concellos poidamos afrontar os gastos extraordinarios originados pola xestión da crise sanitaria. Todo elo, a pesar de que a Xunta ten recibido uns fondos extraordinarios para o ano 2021 que ascenden a uns 1.100 millóns de euros do Estado da Unión Europea para combater a pandemia da COVID-19, que nos gustaría que, ao igual que o fai a Deputación Provincial, que parte dos cartos que recibe que pode xestionar para a loita contra a pandemia, que os reparta entre todos os concellos de Galicia en función dos criterios que se establezan para poder os concellos combater a pandemia. Moitas gracias, nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira Popular ten a palabra. Sí, perdón. Voceira Popular ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Penso que non é necesario que nos recorde todas as actuacións que levou a cabo o Concello de Betanzos ao longo destes meses, porque recórdolle que este grupo municipal apoiou dende o primeiro momento, como non podería ser de outra maneira, con absoluta lealdade, sin cuestionar absolutamente ningunha das actuacións que se fixo dende o Concello, e tamén sí que lle recordo que incluso trasladamos en diferentes ocasións algunha proposta sempre co ánimo de colaborar e cooperar. Penso que dende o Partido Popular, non só de Betanzos, sino dende o Partido Popular de Galicia, se recoñeceu en múltiples ocasións a labor que están a realizar todos os concellos de Galicia, incluído, por suposto, o de Betanzos, e o recoñecemento da súa tarefa e do seu eficaz traballo durante esta pandemia e tamén a capacidade dos concellos de asumir na medida das súas posibilidades, evidentemente, responsabilidades de xestión. É certo que eu penso que o goberno do Partido Popular de Galicia sempre respetou a autonomía local. A mí non me gustaría entrar nun debate nestos momentos que estamos a vivir de tú más e el outro non sei que e el outro non sei canto. Penso que non é serio, penso que non estamos en momentos de tirarnos os trastos á cabeza. Evidentemente, cada un pode ter a súa opinión sobre as formas de proceder das diferentes administracións, que nos digan que se enteran pola prensa de cousas, pois benvidos ao clube, porque iso é o que nos pasa ao Grupo Municipal do Partido Popular en múltiples ocasións no Concello de Betanzos. Nos enteramos pola prensa de moitas das iniciativas e de moitas das cousas que vai a facer o Concello. Pero volvo a insistir en que non é, penso que os cidadáns non merecen que nun pleno municipal nin en outro formato nos tiremos trastos á cabeza. Nos presentamos esta moción, como sempre, coa mellor intención, co ánimo de colaborar e co ánimo de cooperar co Concello de Betanzos. Evidentemente, vostedes teñen que tomar a súa decisión e non a cuestionaremos. Eu non vou a repetir nin a decir o que fixo a Xunta de Galicia durante esta pandemia, cando non había mascarillas, cando non había material, etcétera, etcétera, porque ademais tocoume a min dende o meu posto de traballo tamén falar con vostedes nesos primeiros momentos tan difíciles cando non había material. Pero non vou a entrar, non quero entrar nese debate, penso e reitero que creo que non é o momento deso, penso que é o momento de remar todos xuntos, evidentemente con os diferentes puntos de vista e cada un, lóxicamente, tomando as súas decisións, pero eu penso que os cidadáns non merecen
que nos estemos pelexeando nun momento como isto, todo o contrario, no que debemos de dar exemplo, trasladarlle precisamente á cidadanía ese ánimo de colaboración e de cooperación é o mínimo que podemos facer dende todas as administracións. Xa para rematar, gustaríame pedir a palabra unha vez que se vote este punto e antes de que pasemos ao apartado de rogos e preguntas para incluir na orde do día un asunto urxente si así o teñen en consideración. Nada máis que engadir e moitas grazas. Grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Ben, moitas grazas, desculpe. Non me vou estender máis, quero dicir, xa está ben de ver quen ten máis culpa en toda esta situación. Dicir, este é un debate estéril nese sentido. Hai xente que o está pasando mal, a luz sobe, a auga parece ser que tamén sobe, e ao final é a veciñanza quen ve que os seus ingresos merman e que as súas posibilidades de futuro se ven reducidas ao límite. Por tanto, reitero o noso voto en contra da moción e non me vou estender máis neste debate. Moitas grazas. Grazas. Voceiro socialista. Ben, señora Vázquez, para vostede non será necesario que eu teña que recordar as accións que levou a cabo este goberno, pero eu creo que sí, que les podo recordar, posto que o punto 2.1 de creación dun call center telefónico para que preste atención á veciñanza positiva para facilitarles aquelas tarefas que non poden realizar, tirar o lixo, suministrar medicamentos, eso xa o levamos facendo dende o día 1 da pandemia. Calquer veciño, calquer veciña pode chamar aos servicios sociais ou a protección civil, que son as canles que se estableceron e teñen atención continuada as 24 horas do día. Se fixo desde o minuto 1 e se segue a facer. Me di que non lle fai falta que recorde as actuacións que este goberno levou a cabo e, sin embargo, o señor Rodríguez, na anterior moción, pode recordar os investimentos que fixo a Xunta de Galicia na ría de Ares Mugarza. Vale, pareceme ben, pero como voceiro do grupo de goberno poderei enumerar e estou orgulloso do que este equipo de goberno leva facendo ao fronte desta pandemia. Por lo tanto, o reiterarei hasta cansarme de reiterarlo, porque creo que estamos facendo o correcto. Me di que a Xunta recoñece a labor dos concellos. Ben, nós o único que pedimos é que o recoñeza transferindo fondos aos concellos, que somos as administracións, como vostede dixo, que estamos en primeira línea, que estamos asumindo competencias que non son nosas para poder darlles esos servicios aos veciños e ás veciñas. Que respectan a autonomía local na Xunta de Galicia, pero si precisamente eso é o que queremos, que teñamos autonomía. Desde o primeiro momento que a Xunta de Galicia propón, sin contar cos concellos, sin contar ca FEGAL, unha línea de axudas na que os concellos teñen que poñer o 20%, sin ser consultados os concellos, xa non están respetando esa autonomía local, xa os están tutelando. Di que estamos nun debate de tumás, de tirarnos trastos, que é o momento dos feitos. Eu o único que estou a facer é defender aos nosos veciños e as nosas veciñas. Unha vez máis, estea quen estea a gobernar as institucións. Hai quen se pon do grupo a defender a labor do grupo de goberno da Xunta de Galicia e hai quen se pon a defender aos veciños e as veciñas de Betanzos. Este goberno defende aos veciños e as veciñas de Betanzos. Remar todos xuntos, evidentemente. Remar todos xuntos é sentarse nunha mesa e poñernos a debatir como dar esas axudas ao turismo, como dar esas axudas aos hosteleiros, como dar esas axudas aos profesionais, aos feireantes das atraccións que quedaron sin poder desenvolver a súa profesión durante casi que un ano, que non puideron nin siquiera abrir as persianas, non as tiveron que pechar e que xa non as pudiron abrir. Esas axudas ao sector da fotografía de eventos que non puideron realizar ningún traballo en toda a pandemia, pois eso é onde se teñen que sentar as administracións tuteladas por quen ten
as competencias e aí todos falar de que pode achegar cada un deles. Por lo tanto, que é o que merecen os cidadáns? Decía vostede, o que merecen os cidadáns? Pois o que merecen os cidadáns, concretamente os de Betanzos, é que teñan un goberno local que mire por eles e que defenda os seus intereses independentemente da cor política de quen estea a gobernar. Por lo tanto, este goberno municipal sempre o fará. Xa entrando nos puntos que se nos formulan, o primeiro punto, evidentemente, xa mostramos o noso pésame no mes de abril e o estamos a mostrar de forma continuada por vía da alcaldesa. O call center non ten nome de call center, pero se está a levar a cabo todas esas tarefas e toda esa asistencia aos nosos veciños e as nosas veciñas. Habilitar un espacio de consulta na web municipal por lo que é hostelería que preste un servicio de comida a domicilio. É unha cousa que se pode facer, que todos esos hosteleiros que estean interesados en publicitar ese servicio se pode recoller na página web, non o negamos, pero a creación dunha línea de axudas directas á hostelería que froito das restriccións impostas polo Comité Clínico non se vexa obrigada a pechar os seus negocios. Isto ten que ser a administración autonómica e competencia pura e dura dela, e facendo fincapé no que din na súa moción, na que din todos dende as súas competencias, pois que apliquen as competencias, e nós estaremos encantados de poder participar. Eso sí, que se nos escoite. Obviamente non van a escoitar os 314 concellos un a un, pero si hai unha federación galega de municipios e provincias na que estamos todos representados e que escoiten a FEGAN. Por lo tanto, o noso voto non pode ser favorable ao respecto. Fala de que se enteran pola prensa. Mire, no que vai de pandemia, a Xunta de voceiros de forma formal ou de informal, a alcaldesa en todo momento, todo o que considera de calado se lle transmitiu ás voceiras e a este voceiro. Vou a citar unhas palabras que me permita a señora Sánchez, da súa voceira nacional no Parlamento de Galicia, que acaba de decir, creo que foi esta mañá ou anterior, que lle reclamaba ao presidente da nosa autonomía que lle gustaría que lle informase das medidas a tomar, posto que, dende que se celebraron as eleccións, se tomou posesión, tan só a chamou por teléfono nunha única ocasión. Polo tanto, a forma de actuar deste goberno local difiere sustancialmente. Si é certo, e entendo que sí, porque ao voceiro socialista no Parlamento de Galicia pasou exactamente o mesmo, é bastante distinto a información que está a dar a nosa alcaldesa que está a recibir os voceiros nacionais do Bloque Nacionalista Galego ou do Partido Socialista de Galicia. Por lo tanto, reitero o noso voto en contra, tal e como se mostra o último acordo. Nada máis que engadir, señor alcaldesa. Ben, pois debatido amplamente o tema, señor secretario, que se someta a votación. Bueno, pois facemos igualmente por grupos. O grupo do Partido Socialista. Favorable. En contra, perdón, en contra. Vale. O grupo do Bloque Nacionalista Galego. En contra. E o grupo do Partido Popular. A favor. Ben, pois esta moción, a número 8 desta sesión plenaria, queda rexeitada cos votos en contra do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego e o voto a favor do Partido Popular. Dixo antes a vocera do Partido Popular que querían presentar unha moción de urxencia. En primeiro lugar ten que argumentar a urxencia e votaremos se procede ou non a urxencia da mesma. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Moitas gracias, señora alcaldesa. Si me disculpa un momentiño, gustaríame facerlle unha aclaración con respecto ao punto anterior. Saben os veciños e as veciñas onde teñen que chamar cando están confinados? Porque eu estive en 25 días e acabo de enterarme. Entón,
Nós sí que estamos ao lado dos veciños e das veciñas. Facemos propostas para os veciños e veciñas. Eso non lle vou a tolerar. Voceira popular. Despois de cada moción poden pedir a palabra para aclaración de voto e eu daríalle a gustosa. Vostede, como veciña, como membro da corporación, entendo que sabe que hai ese número permanente que saiu innumerables veces en prensa, nas redes sociais e que moitísimos veciños e veciñas utilizan precisamente para todo aquilo que necesitan de retirada de lixo, de levar medicamentos, de levar alimentos ou calquera cousa esencial que necesiten por estar confinados ou non. E se non é tan fácil como preguntar, pero ese número existe. E moitísimos veciños e veciñas o utilizan, será porque si se deu a conocer. Pero ben, non procede eso neste momento. Ten a palabra para explicar a urxencia da moción que quere presentar. Moitas gracias. No pasado mes de decembro fomos coñecedores da construción dunha pista de salto por parte do Goberno Municipal nas inmediacións da Fonte das 4 Estacións. Tal como recolle o decreto que regula a declaración BIC do Parque de Pasatempo na súa terceira disposición de limitación e contorno de protección, estas actuacións fixéronse nas inmediacións de parte do ben incluído afectado por esa declaración BIC. Tamén recolle este decreto que a entrada en vigor obriga ao Concello de Betanzos a incorporalo ao seu planeamento urbanístico xeral e engadir as determinacións específicas para a súa protección e conservación nas condicións establecidas no artigo 35.5 e na disposición transitoria cuarta da Lei 5/2016 do Patrimonio Cultural de Galicia. Igualmente contempla que a complexidade e heteroxeneidade da problemática da conservación derivada do especial e singular do ben requiren dunha análise complexa e multidisciplinar. A declaración recolle a posibilidade de desenvolvemento dun proxecto ou plan integral de conservación que considere medidas de carácter xeral ou que requiran a intervención e modificación das súas condicións actuais. Perdoe que a interrumpa un segundo. Vostede está plantexando a moción directamente ou está explicando a urxencia, porque é o que procede? Non, estou explicando a urxencia. Sí, en base ao decreto da declaración do BIC. Vale. Ten a palabra para explicar a urxencia. Este réxime implica a súa máxima protección e tutela, polo que a súa utilización quedará subordinada a que non se poñan en perigo os valores que aconsellan a súa protección e que en concreto poden resumirse nas seguintes obrigas, que é o deber de conservación, intervención sobre o parque e as súas partes que deberán promoverse todas as actuacións de mantemento e conservación preventiva, etc. Deber de comunicación á Consellería competente en materia de patrimonio cultural calquera dano ou prexuízo que sufrise e uso en calquera caso a protección do ben implica que as intervencións que se pretendan realizar terán que ser autorizadas pola Consellería competente en materia de patrimonio cultural. Transcurrido case un mes dende a polémica obras en que por parte do Goberno se nos trasladara ningún tipo de explicación e tendo en conta a gravidade da citada execución dende o Grupo Municipal do Partido Popular, solicítase en base ao Regulamento Orgánico Municipal a inclusión na orde do día da sesión plenaria ordinaria do día de hoxe, 26 de xaneiro de 2021, do seguinte punto: comparecencia do delegado de Urbanismo e Patrimonio do Concello de Betanzos para informar da obra realizada nas inmediacións da Fonte das 4 Estacións do Parque do Pasatempo. Nada máis que engadir e moitas gracias. Voceira do Partido Popular, esa foi a explicación da urxencia. Lle reitero a pregunta porque non me quedou claro. Sí, claro, xa acabei de falar. Non, sí, claro. Pero non explicou a urxencia. Pero, ben, señor secretario, que se someta a votación a urxencia, entendo, en primeiro lugar, e despois explicar a moción.
Creo que é así, secretario, corríxame se estou equivocada. Sí, efectivamente, primeiro que explicar a urxencia se vota, porque se necesita maioría absoluta para tratar o tema fora da orde do día como urxente. Ben, pois daquela voceira do Bloque Nacionalista, bueno, pois, o voto pide o secretario, perdón. Sí. Anale, sí. Falo, sí, que xa me Sí, sí, por favor. A favor, sí. A favor. Bueno, o Partido Socialista. Voceiro socialista. En contra. E o Partido Popular. A favor, sí. A favor. Agora, en explicación de voto, vou a explicar que o voto do Partido Socialista é en contra, porque como explicou a voceira do Partido Popular na súa exposición, que máis que de urxencia parecía a propia moción, hai máis dun mes de que tiveron coñecemento deso. De feito, no pleno de decembro hai unha pregunta referida a eso, que agora en Rogos e Preguntas se respostará, e tiveron moito tempo para presentar unha moción a este pleno ordinario con normalidade sobre ese tema. As mocións de urxencia son por cuestións que xorden de urxencia, ou mellor despois de convocado o pleno, polo que sexa, pero non para este tipo de cousas. Poden presentar esa moción cando queiran, en calquera pleno ordinario, tiveron máis de un mes para presentala. Por ese é o motivo do voto en contra do Partido Socialista, non outro. En Rogos e Preguntas se lle respostará, non recordo se a pregunta era do Partido Popular ou do Bloque Nacionalista Galego, e en futuras sesións se presentan moción tamén, pero ese non é unha cuestión para presentar como moción de urxencia. E esa é a explicación do voto en contra do Partido Socialista. Por tanto, queda rexeitada esa moción de urxencia cos votos a favor do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego e o voto en contra do Partido Socialista. Señor secretario, punto seguinte. Pasamos entón ao punto 9, que é Rogos e Preguntas. Voceira do Grupo de Goberno ten a palabra para dar resposta aos Rogos e Preguntas do pleno anterior. Grazas, señora alcaldesa. Respostas ás preguntas do Bloque Nacionalista Galego sobre o corte de tráfico no casco histórico. O pasado 3 de decembro non se produciu ningún derribo. Como norma de execución deste Concello, a propiedade solicitou o corte do tráfico para colocar unhas estadas. Sendo insuficiente a proposta realizada, a propiedade, de acordo con técnicos municipais, decidiu colocar outro tipo de estadas, co fin de garantir a seguridade da veciñanza, así como da circulación de turismos e motos. Desde a mesma mañá do día 3 de decembro e seguindo instruccións da Policía Local, sinalizouse a ruta alternativa para a circulación de vehículos. Respecto aos traballos no entorno da fonte das 4 estacións. Nos últimos meses do pasado ano 2020, a Concellería de Deportes recibe unha solicitude dunha asociación de atletismo para dispoñer dunha pista de salto de longitude, no ámbito no que se sitúan as piscinas municipais, coberta e descoberta, o pabillón deportivo, as pistas cobertas, o campo de fútbol e o velódromo. A necesidade desta actuación deriva de que no actual estado da pandemia a realización por parte dos nenos e nenas que participan nas actividades de atletismo en espazos interiores resulta moi limitada. Por tal razón, dita Concellería accedeu á petición formulada, pero, por un erro na comunicación co constructor e executor da actuación, este executouse na contorna da fonte das 4 estacións. Este Concello ten a intención de executar con carácter definitivo e no ámbito das instalacións deportivas municipais nun lugar aínda sen definir unha pista de salto de longitude. En calquera caso, nos pasados días iniciouse un expediente de contratación da redacción dun proxecto de restitución e acondicionamento do espacio na contorna da fonte das 4 estacións para a súa execución unha vez obtido a preceptiva autorización de patrimonio. Sobre as bolsas escolares,
O Departamento Municipal encargado da convocatoria destas axudas está elaborando unhas novas bases que rexerán as convocatorias actualizadas á situación que se está a vivir na actualidade. Unha vez que este proceso estea finalizado, será o momento no que se convoquen ditas axudas. Sobre os orzamentos municipais. Logo de que o 31 de outubro de 2020 finalizase o prazo dado polo goberno local aos partidos que conforman a oposición para que realizasen propostas para os orzamentos o día 1 de novembro e, tras non recibir ningunha achega, iniciáronse os traballos para elaborar o borrador do documento de orzamentos. Unha vez que este foi finalizado, se lle deu traslado á intervención municipal para que se finalice o proceso e esperemos ter o documento informado para a súa aprobación no mes de febreiro. Respecto á retransmisión das sesións plenarias. Os plenos que se están a celebrar de forma telemática son gravados e alónxanse na páxina web municipal para que a veciñanza os poida consultar e seguir. Resposta ás preguntas do Partido Popular sobre camiños en Bravío Ribeira. Nesta zona, como noutras do noso concello, estáse a actuar de forma periódica e seguiránse realizando tarefas de mantemento. Respecto aos actos organizados polo concello, o goberno local publica na Axenda Cultural os actos que organiza, sendo responsabilidade de cada grupo político a súa asistencia aos mesmos. O criterio que se utiliza non mudou respecto ao que se ven utilizando en todos os mandatos anteriores. Moitas grazas. Grazas. Agora ten a palabra a voceira do Bloque Nacionalista Galego para os seus rogos e preguntas. Moitas grazas, señora alcaldesa. Primeira pregunta. Na sesión plenaria de decembro de 2020 preguntábamos polos traballos que estaban a desenvolver nas proximidades da fonte das 4 estacións, que xa está incluída na lei do tempo. Preguntábamos igualmente se a Dirección Xeral de Patrimonio tiña coñecemento destes traballos e se os autorizaron. A día de hoxe sabemos que a obra ia encaminhada con forma diferencial e conseguimos agardar pola documentación que pedimos a través do rexistro cos permisos de patrimonio. A través da prensa, informouse a veciñanza do carácter provisional da mencionada pista de atletismo. Cando pensan manter a pista nese emprazamento? En que momento se vai retirar esa pista provisional? E onde se prevé construir a pista de salto definitiva? De non ser así, estáse tramitando desde o Concello algún expediente para mantela definitivamente na localización actual? Por outro lado, teñen pensado recoñecer nalgún momento que as autorizacións de patrimonio para a obra en cuestión non existen? Segunda pregunta. O pasado 3 de decembro produciuse un novo desprendemento no edificio do noso matrito casco histórico. Desde ese momento, a veciñanza da Rúa Nova e do casco deben atravesar unha estrutura metálica de considerables dimensións para acceder aos seus fogares e aos seus negocios. Esta estrutura, que impide a caída do edificio, impide tamén unha correcta iluminación na vía pública. Tendo en conta que esta situación non vai ser provisional, valoran vostedes a posibilidade de instalar iluminación adicional á rúa e sinalar con reflectantes a presenza das estadas que mencionamos? Terceira. En novembro do pasado ano, o Goberno local e a concesionaria do Servizo de Saneamento anunciaban un proxecto para detectar a presenza de coronavirus que provoca COVID-19 nas augas da depuradora municipal. Segundo se nos trasladou a Xunta de Voceiras, o proxecto funciona e tería anticipado o incremento de casos nas últimas semanas. Mais, a diferenza do que fai é dar de bens cun proxecto similar, os resultados deste segmento non se publican. Por que motivo? Non consideran que poda axudar a precaución veciñal saber que se está detectando un alza na presenza do virus nas augas negras que desembocará en máis casos? Por que motivo, sabendo que esta alza de casos se a producirse, todo canto fixo o goberno local foi fotos dunha nova xeira de desinfeccións, chovendo, desvaldindo produtos e esforzos, e adiar un par de actos culturais? 4. A veciñanza e os comerciantes do casco histórico trasladaronnos a necesidade dun sistema de recollida de papel e cartón para facilitar a reciclaxe, como se ten trasladado xa a este pleno. Actualmente, para poder depositar o cartón, teñen que leválo ata o comezo da rúa Fonte de Unta ou a Ribeira. Cales son as dificultades para articular un sistema de recollida de cartón no casco histórico? Que podería ser mesmo un porta a porta, se non é viable que os camións do lixo do consorcio poidan facer a recollida polas rúas do casco? E, por último, nas últimas datas teñennos trasladado a existencia dun vertedoiro ilegal de materiais de construción en Piadela, á beira dun coro de Cecebre. Ten o goberno local coñecemento deste vertedoiro e que prazos manexa para poder retiralo? Moitas grazas pola súa atención. Moitas grazas a vostede. Voceira do Partido Popular, ten a palabra.
Boas noites, señora Oceiro, alcaldesa. perdón, ten a palabra. Boas noites. Rogos e preguntas do pleno de xaneiro de 2021 do Grupo Popular. 1. Tras varias peticións por parte de diversos colectivos, asociativos e veciñais dende o Grupo Popular realizamos a seguinte cuestión. Na responsabilidade civil que terá contratado o Concello de Betanzos supóñense varias coberturas, dentro das cales entendemos que unha fundamental será de responsabilidade patrimonial. Pódenos confirmar que na actualidade o Concello de Betanzos conta con esta cobertura de responsabilidade patrimonial? Da mesma maneira, rogamos nos adxunten documentación necesaria para revisar todos os supostos que teñan cobertura dentro da responsabilidade civil que ten o Concello de Betanzos. 2. Non cabe dúbida que a situación que estamos atravesando mudou de moitas maneiras a forma na que desenrolamos as nosas actividades no día a día. Sin ir máis lonxe, na actualidade, as sesións plenarias, tanto ordinarias como extraordinarias, xa son unha normalidade realizalas de forma telemática. É por elo que, tras estas novas formas e procedementos que agora usamos nestas sesións, rogamos ao Executivo Municipal que, para seguir unha normalidade similar a que se daba cando os plenos eran celebrados presencialmente, permita o acceso aos medios de comunicación ás ditas sesións, co galo, obviamente, de continuar cunha transparencia dentro destes órganos, tal e como se daba con anterioridade. 3. Veciños da Cañota, Fonte de Unta, trasládanos as súas inquedanzas pola situación de funcionamento da rede de saneamento nesta zona e que con frecuencia provoca atascos en dita rede afectando algúns domicilios. Rogamos ao Goberno Municipal a que leve a cabo unha revisión da devandita rede nesta zona e subsane aquelas deficiencias que pode presentar. 4. Ante as recentes informacións aparecidas na prensa e redes sociais sobre a celebración de plenos municipais infantís en 2 dos centros educativos desta cidade, o Grupo Municipal Popular do Concello de Betanzos quer realizar no pleno desta corporación un par de rogos derivados das seguintes consideracións. O pleno, como se sabe, é un órgano de goberno municipal recollido na lei que nos dio respeto. El Ayuntamiento actúa a través de unos órganos diferenciados con atribuciones propias. Son órganos necesarios el alcalde, los tenientes de alcalde, el pleno y la comisión de gobierno en municipios con más de 5.000 habitantes son los que lo acuerde su reglamento orgánico. El pleno está integrado por todos los concejales, presidido por el alcalde. A lei e o seu regulamento tamén definen ao detalle a forma de convocar un pleno, as materias e os prazos a cumprir, quen o convoca, quen o preside, etc. A vista desta legislación, é doado concluir que o sucedido nestes 2 centros educativos non ten nada que ver coa realización dun pleno municipal e, polo tanto, non nos parece moi ético favorecer que a nosa comunidade educativa caiga neste erro. A maior peculiaridade da institución do pleno municipal é o seu pluralismo político, que ven dado polo feito que para a súa constitución é necesaria a convocatoria de todos os concelleiros, sexa cal sexa o grupo político que pertenza. Nada que ver co sucedido nestes actos, nos que, como escaso talante democrático, según a nosa opinión, non só non se convocou, como sería preceptivo no seu caso, a todos os concelleiros da corporación, senón que tampouco recibiron ninguna comunicación ou comentario sobre a intención de realizar estes actos, como podería exixir a máis elemental das cortesías institucionais. Por todo isto, rogamos ao Grupo de Goberno do Concello de Betanzos que contribúa a que, por pedagogía democrática, todas as partes implicadas, concelleiros do Grupo de Goberno, comunidades educativas, prensa, redes sociais, incluídas as do propio Concello, etc., sitúen estes actos no que realmente son, é dicir, reunións do Grupo de Goberno Municipal, Grupo Socialista neste caso, con algunha das comunidades educativas do noso Concello. Por outra banda, a segunda consideración que habería que facer ao respecto destes actos é a forma da súa celebración. Resulta-nos chamativo que o día 19 de xaneiro, según se pode todavía ver na página web institucional do noso Concello, aparezca a nova de reunión COVID previo ao peche perimetral decretado pola Xunta. O viernes tamén de xaneiro, a nosa alcaldesa firma a resolución do decreto de convocatoria do pleno de data de hoxe, 26 de xaneiro, e o fai ante a grave situación que estase a vivir por mor da pandemia, moi razonablemente de forma telemática.
O mesmo día 21 aparece un comunicado no que se di que a Consellería de Cultura e a Dirección da Escola Municipal de Folclore de Mouza decide adoptar novas medidas de xeito preventivo a realizar a actividade docente de modo telemático. Desde hoxe, 21 de xaneiro, e ata que dure a situación actual e o alto nivel de contagios en Betanzos. A pesar de todas estas razoables decisións, o día seguinte, día 22, celébrase de forma presencial no Colexio de Atocha de Betanzos o mal chamado pleno infantil, coa asistencia, según aparece en diversos medios de comunicación, con foto incluída, de alo menos a nosa alcaldesa, doña María Barral, e do concelleiro de Educación, don Andrés Hermida. O rogo que se deriva desta consideración é de solicitarlles a todos os membros do grupo de goberno desta corporación con especial insistencia nos asistentes a estes actos que se tomen en serio os especiais momentos que estamos vivindo e prescinden deste tipo de reunións que, por moi sugestivos que poden ser a nivel gráfico, poden contribuir a espallar a terrible pandemia que estamos padecendo. Moitas gracias. Moitas grazas. Rematou? Rematou? Sí, rematei, sí. Ben, pois, aínda que non é habitual, vou a contestar neste momento a esta última intervención do voceiro do Partido Popular. Pode usted dicirme o que queira. Gracias, non ten que darme permiso, xa lo sei. Pídolle, por favor, que silencie o micro. Moi ben. Grazas. Ben, despois da súa lección sobre como se convoca un pleno, quero explicarlle que dende hai xa uns anos o Concello de Betanzos acordou celebrar anualmente, en colaboración con UNICEF e cos centros educativos do noso municipio, en torno ao Día da Constitución e ao Día dos Dereitos do Neno, un pleno infantil que, por suposto, non ten as mesmas consideracións que un pleno real da corporación elexida democráticamente cada 4 anos. Non é esa a forma de convocalo. Con asiduidade cada ano, dende hai varios, non teño agora o dato exactamente, pero 6 ou 7 plenos debemos levar infantís, o goberno, que naquel momento, nun primeiro momento, presidía Ramón García, e agora presido eu, cando houbo un pleno infantil celebrado con normalidade e organizado polo Concello, invitou a toda a corporación. O ano pasado, 2019, xa estábamos esta corporación electa e celebramos un pleno infantil, primeiro unha recepción na sala capitular, como sempre, e despois na aula de cultura, en decembro do 19. A ese pleno acuden os concelleiros e as concelleiras que o desexan. Voulle decir máis. O Concello de Betanzos manda invitacións formais a toda a corporación para determinados actos institucionais de certo calado. Non é así dende que goberna, dende que somos esta corporación hai menos de 2 anos, nin dende hai 8 que goberna o Partido Socialista, senón dende sempre, de que eu teño a miña memoria democrática. O Concello de Betanzos manda invitacións para determinados actos de certa importancia institucional, como son as festas patronais, como é a presentación do anuario, que este ano, sí, reconozo, houve un erro ao mandar as invitacións, como son se hai recepcións institucionais na sala capitular, entrega de medallas da cidade, etc. Pero non se manda unha invitación a cada acto que organiza o Concello. Non se manda. Aquí hai concelleiros e concelleiras de todos os grupos que levamos moito tempo e que o sabemos. Que estivemos, eu a que falo por min, estiven en goberno de coalición, estiven na oposición e estiven no goberno outra vez e recibín sempre as mesmas invitacións por parte do Concello para o mesmo tipo de actos. O resto de actos, sabemos todos ou debemos molestarnos en saber que actos se van a celebrar este mes ou esta semana e organizarnos se queremos ou podemos ir, voluntariamente, non é obrigatorio. Explicado eso das invitacións,
Volvo ao pleno infantil que menciona. Este ano, 2020, as circunstancias da pandemia impediron ao Concello organizar o pleno infantil como se levaba anos organizando. Daquela, o Concello, o Goberno, o Concelleiro de Educación, neste caso, puxos en contacto cos 2 centros educativos que participan para trasladarlles que non ia haber pleno infantil municipal porque a pandemia o facía inviable, pero que se o desexaban, podían traballar cos nenos neses temas que suelen traballar libremente e que presentan o que consideran sempre e facernos chegar da forma que quixeran as propostas ou suxerencias dos nenos e das nenas de sexto de primaria dos centros educativos do noso municipio. Os 2 centros decidiron facelo de forma diferente. O Vales Villamarín, no mes de decembro, invitou á Alcaldía e ao Concelleiro de Educación, porque non pode ir toda a corporación, pero que representamos a toda a corporación, a escoitar as peticións, preguntas e suxerencias dos nenos e nenas de sexto de primaria do Vales Villamarín. Por certo, hai un aula a que non se puido ir naquel momento e que aínda está pendente. Naquel momento, ese centro educativo decidiu que a forma de facernos chegar esas propostas dos nenos e nenas era ir aula por aula, individualmente, manter a súa burbulla e entramos na aula, o director do centro, o Concelleiro de Educación e a Alcaldía en representación de toda a corporación. O outro cole que ten a educación primaria no noso municipio, neste caso o de Atocha, que acaba de mencionar, preferiu deixalo para xaneiro e realizalo noutro formato que organizou o centro e que nos invitou na mesma medida, e eu entendo que, e así o entendín, representando a toda a corporación. O que pasa, non invitou aos 17 concelleiros, nin ao resto de concelleiros do grupo de goberno. Invitou, e dentro do meu punto de vista, ben feito, as 2 persoas da corporación vinculadas ao que nos querían presentar. Os nenos e nenas, neste caso, de sexto de primaria do CPR plurilingüe de Atocha. O formato foi diferente, tiñan montado, non sei o que se ve na foto, nun escenario, unha especie de, como aquí sería no Salón Azul, no que estiven eu, a alcaldesa en funcións e 2 concelleiros, un concelleiro e unha concelleira, 4 persoas, e o resto de nenos e nenas sentados a distancia, con máscaras e cumprindo todos os protocolos que se debe cumprir nun centro educativo e que organizou o centro. Por tanto, non lle consinto leccións de pedagogía democrática que falou, para nada. Cando o Concello organizou os plenos infantís, todos e todas soupemos ou debemos molestarnos en saber, e estamos invitados, e moitos dos concelleiros e concelleiras que están presentes acudiron a algúns, a todos, aí xa non me meto. No pleno infantil do ano 2019, que sí organizou o Concello e que sí xa estaba esta corporación electa, non podo asegurar ao 100% as persoas, os membros da corporación que viñeron, pero todos e todas seguro que non. E estaban invitados. Ademais, e eu xa falei deste tema persoalmente con algunha voceira, o Concello non invita a todos os actos que organiza o Concello a toda a corporación. Dase por feito que está invitado igual que toda a ciudadanía cando se fan determinados actos. Entón, dixen, e ademais, e vou a decir aquí públicamente, si ten que ser así, preocupareime de chamar ou de mandar un WhatsApp persoalmente de avisar cada acto que organice o Concello. Cada acto que organice o Concello. Ou mandareilles a axenda cultural semanalmente, non sei. Pero non esperen unha invitación formal do Concello para todos os actos que se organizan ao longo do ano. Este ano, desgrazadamente,
entre 0 e poucos, pero un ano normal, prácticamente todas as semanas o Concello de Betanzos organiza algún tipo de evento. E iso ven sendo así, dende eu levo 16 anos na corporación, cando menos eses 16 anos ven sendo así. E aquí hai concelleiros, neste caso do BNG no, que leva pouco tempo Amelia, pero dos outros dous partidos que saben que ven sendo así. Entón, por aí non lle paso. De todos os xeitos, respostarase a esta pregunta no pleno que ven con máis datos. Pero os plenos que menciona nin foron plenos como tal, nin os organizou o Concello, nin elixiu o formato o Concello. E esta alcaldesa, cando acude a un centro educativo, xa yo digo de antemán, acude como alcaldesa e como representante de toda a corporación. A un acto político non vou a un centro educativo, fago outro tipo de convocatorias eu. A un centro educativo de Betanzos, cando vou como alcaldesa, represento a toda a corporación e a toda a veciñanza. Asegúrollo. Entón, dito eso e rematados os rogos e preguntas, e perdón pola extensión das miñas palabras, sin máis asuntos que tratar, se levanta a sesión. Boa noite.